Boa tarde a todos e a todas. De novo, retomamos a sesión do Pleno co turno do Partido Popular para as súas mocións. A primeira das presentadas é sobre a reforma do mercado de Monte Alto. Señor Deus, ten a palabra cando queira. Gracias, señora alcaldesa. Traemos a este pleno hoy esta moción porque nos parece muy oportuno para poner de manifiesto las formas que estamos observando desde hace tiempo para llevar a cabo algunas actuaciones. Se están convirtiendo ustedes en el gobierno de los líos. ¿Ustedes creen que los ciudadanos no tienen ya bastantes problemas en estos tiempos complicados como para que vengan a generarles más preocupaciones por su futuro, por su medio de vida, por su trabajo? ¿Y por qué ocurre todo esto? Pues porque no practican el diálogo con quienes tienen que hacerlo, placeros, comerciantes, entidades sociales. Sé lo que van a decir, pero no pueden culpar a la oposición de realizar nuestro trabajo. Y ya les digo, los interesados están ansiosos por escuchar sus explicaciones. Lo ocurrido con el proyecto de reforma del mercado de Monte Alto es muy llamativo, aunque últimamente no tanto, pues los coruñeses están sufriendo muchos sus anuncios y decisiones sin dar explicaciones. Esta actuación se ha desarrollado con una ausencia total de diálogo con los implicados. Fíjense la sorpresa con la que nos encontramos cuando nos pidieron que les explicáramos lo que se iba a ejecutar. No sabían nada, ni por parte del actual Gobierno ni del anterior. Se puso en marcha un concurso, se adjudicó, se elaboró un programa para redactar un proyecto definitivo y todo ello sin encontrar ni un momento para consensuarlo con vecinos, placeros, comerciantes o con las entidades culturales. Increíble, pero cierto. Han tomado ustedes decisiones sobre todas estas personas sin escucharlas. El programa elaborado, PSOE-Marea, Marea-PSOE, recoge lo siguiente. Se eliminan todos los locales comerciales exteriores, en la actualidad son 8 locales. Se reducen el número de puestos interiores. En la actualidad hay 25 puestos, algunos de ellos dobles, y se pasa a 18, todos individuales. Se reduce un 30%. Los puestos interiores propuestos tienen menos tamaño en superficie que los actuales, con el consiguiente perjuicio para los concesionarios. Y desaparecen los locales utilizados por las asociaciones culturales. Se cambia la utilización de estos espacios y se sustituyen por un espacio multiuso. Por supuesto, estas asociaciones desconocían los planes del Gobierno. Si cabe más sorpresa, nos han trasladado, después de las reuniones mantenidas, que nadie se ha dignado en explicarles lo que va a pasar con ellos durante el transcurso de las obras, que se van a extender al menos durante 2 años. ¿Ustedes creen que se puede gestionar esta actuación de una forma más desastrosa que esta? ¿Creen que generar esta incertidumbre en estos momentos es lo más adecuado? ¿Saben ustedes cuál es la conclusión más repetida por los afectados de esta reforma? Que el proyecto más adecuado era el que había consensuado el PP en su periodo de gobierno. En resumen, se han perdido casi 6 años para reformar el edificio y para encontrarnos ahora con esta desfeita. Miren, les vamos a proponer una cosa. Paralicen ustedes este proyecto y abran una mesa de diálogo para escuchar a los afectados. Fíjense si es fácil dialogar y llegar a acuerdos, que fruto de las reuniones que hemos mantenido estos días, hemos sido capaces de elaborar una propuesta que satisface a todos. Aquí la tienen. Se la contamos cuando quieran, siendo muy prudentes con el criterio del proyecto redactado para no demorar más la actuación. Se lo repetimos y se lo pedimos. Siéntense a hablar, escuchen, valoren las propuestas y no impongan actuaciones que no gustan a nadie. Hagan como nosotros. Ya les hemos indicado el camino. Señora Cabanas, no vale ir a rebufo y dejarse ver por el mercado ofreciendo promesas vacías cuando no se ha hecho el trabajo antes. Son ustedes gobierno. Gobiernen para todos y busquen lo mejor para todos. Están a tiempo de rectificar, de mejorar la propuesta y dar satisfacción a la mayoría. Cambien la dirección que han tomado por este camino. No me cansaré de repetirles que por este camino que han elegido no van a ninguna parte y, lo que es peor, los coruñeses tampoco. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Deus. Polo Bloque Nacionalista Galego, señor Jorquera. Gracias, señora alcaldesa. Coincidimos co grupo propoñente en que é necesario o diálogo a hora de cometer as distintas actuacións, aínda que nos consta que neste caso concreto sí que houbo diálogo. Pensamos que o proxecto de reforma do mercado de Monte Alto pode ser aínda obxecto de melloras e pensamos tamén que é necesario procurar unha solución aos comerciantes e praceiros mentres duren as obras. Pero dialogar non pode confundirse con actuar a gosto do consumidor, porque é imposible atender todos os gostos e todas as demandas particulares. E por moito que esteamos na oposición, sabemos que gobernar conleva tomar decisións.
Por que comezo con esta reflexión? Porque se esta moción tivese outro redactado, o mellor poderíamos apoiala. Pero na parte resolutiva falase explícitamente de paralizar a reforma do mercado de Monte Alto. E despois debatiremos outra moción do Grupo Popular na que se propón paralizar as obras de reurbanización da contorna do mercado de Santo Agostinho e tamén algunhas peonalizacións. Miren, aínda que disto falará logo a miña compañeira Avia Beira, o BNG está decididamente a favor das penalizacións. En Pontevedra, ao principio, houbo colectivos que pediron con insistencia que se parasen as paralizacións. E hoxe en Pontevedra, quen pida que se paren as penalizacións, arríscase a que sexan os veciños quen o paren a él. E estamos tamén decididamente a favor de revitalizar os mercados municipais, para que se convirtan en auténticos corazóns de barrio, en centros dinamizadores do comercio local, da economía de proximidade, dun modelo de consumo responsable. Por iso, levamos moito tempo insistindo en que é necesaria a reforma do mercado de Monte Alto. A reforma deste mercado é unha actuación longamente demandada. Estamos a falar dun edificio que está nun estado lamentável, froito da súa degradación, boa parte dos postos están pechados. Estamos a falar dun edificio cun impacto brutal na súa contorna, cunha escola infantil no seu interior que non reúne as mínimas condicións de seguridade e salubridade, e que non pode seguir esperando a que se execute esta reforma, porque senón terá que pechar co problema que iso conleva. Non negamos, polo tanto, que se poidan introducir melloras, pero a solución non pode ser paralizar a reforma, porque hoxe non se poden propoñer paralizacións e mañá acusar o goberno, o actual e o anterior, porque este proxecto nace do goberno anterior, e mañá acusar o goberno de inacción. Polas razóns expostas, o BNG vai votar en contra desta moción. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Jorquera. Pola Marea Atlántica, señor Lema. Ben, boa tarde, moitas grazas. Nos imos tamén votar en contra desta moción. Creo que é predecible que non acabe sendo aprobada. Eu diríalle, señor Deus, que alén de que haxa unha morea de inexactitudes ou de falsidades na súa proposta de moción, eu creo que hai unha forma de facer oposición que hai que meditar ben, que é ata onde alguén, digamos, non sei que verbo empregar, intoxica ou dá información falsa ás persoas interesadas en asuntos que teñen que ver co seu futuro económico. Eu creo que é unha práctica, cando menos eu non comparto, porque vostede transmitiulles unha visión apocalíptica os praceiros e praceiras, que foron os primeiros en chamarme a min para contrastar estas informacións, teño que dicirlo, porque eu creo que o goberno da Marea Atlántica gañou credibilidade nos mercados, gañou credibilidade. Nos, ademais de non facer prácticas como esas, nos levamos a cabo un proxecto que estivo completamente consensuado cos praceiros e as praceiras, tamén coa Asociación de Veciños, tamén, por suposto, coa Escola Infantil. A Escola Infantil, señores Deus, no proxecto que vostede defende, seguiría estando no Soto. No novo proxecto está no primeiro andar. Vostede é arquitecto, urbanista, e entendo que concordará comigo que está mellor ubicado no primeiro andar que no Soto. Insisto, creo que non é a mellor maneira de facer política, pero, bueno, siga vostede facendo o que considere oportuno, que está, por suposto, no seu dereito. Pero hai falsidades, ademais, que van máis alá da cuestión da falta de diálogo. Cuestións que teñen que ver, por exemplo, co número de postos. Vostede di de 25 a 18. Eu creo que aí a aritmética fallalle. Nos contamos ata 21 nun proxecto flexible que permite, ademais, novas adaptacións. Di vostede tamén que se reduce o espacio. O espacio reordénase de xeito distinto, priorizando o espacio de atención ao público. Un criterio, por certo, digamos, de índole comercial, non de outro tipo de índoles. E, en definitiva, por estas e outras cuestións, non imos apoiar a súa proposta de moción, a súa moción. Pero nós, si pensamos que o goberno até o de agora estivo pouco presente nos mercados municipais. Os mercados municipais requiren atención, requiren, digamos, que as persoas responsables políticas da súa xestión teñan un seguimento diario do que acontece neles. Nós, durante o noso mandato, pusemos en marcha unha página web, fixemos innumerables actividades de formación,
actividades tamén de difusión dos mercados, pusemos en marcha servizos de reparto a domicilio. Todo isto que se deixou feito creo que explica que na actualidade, nun contexto económico moi complicado, os mercados da Coruña eu creo que conservan ou incluso aumentan a súa clientela. Eu creo que se ven agora os froitos dun esforzo feito durante moito tempo e que foi moito máis alá da política do ladrillo. Foi moito máis alá da mera obra. Non se esgota na construcción a política, a xestión dos mercados. É necesaria moitas accións blandas, accións de promoción, accións de formación, accións de mellora da calidade dos servizos, accións de incorporación de novos servizos, como o que lle citaba, de reparto a domicilio. Todo isto que foi posto en marcha non debe simplemente ser continuado, debe ser ampliado e mellorado, porque así foi como se estableceu nun documento inédito que era un plan estratégico de mercados que foi elaborado durante o pasado mandato, que está a disposición da miña compañeira no repertorio de documentos transmitidos cando, ainda que creo que non, cando foi da sucesión neste caso, e tamén outras cuestións como o primeiro congreso que se celebrou na Coruña sobre mercados municipais para debater sobre o seu futuro. Por lo tanto, houve moitísimo diálogo, non sobre o mercado Monte Alto, senón sobre os mercados na Coruña, houve moita actividade de fusión, houve moita actividade de revitalización, houve 2 concursos de traslados e pensamos que é necesario non só manter ese impulso, senón melloralo. E pensamos, ademais, modestamente, que é mellorable, como todo, pero, bueno, pensamos que é mellorable a acción que a todo momento se leva feito nos mercados por parte do actual goberno. E, para rematar, repetir que, simplemente por as falsidades que se verquen nesta moción, pois votaremos en contra dela. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, señor Lema. Pecha o turno a señora Cabanas, polo Grupo Socialista. Muchas gracias, señora alcaldesa. Buenos días a todas y a todos. Antes de nada, decirle, señor Deus, que habla de falta de diálogo. Lo que va de mes, bueno, no, en el anterior fueron 3 reuniones, 2 reuniones formales y una visita. Dice que vamos a rebufo. Lo que usted le llama ir a rebufo, yo le llamo colarse, porque sabía perfectamente que íbamos a tener una reunión formal con los placeros para explicarles el proyecto y fue usted y se adelantó. Lo dicho, no es que nosotros vayamos a rebufo, es que usted se ha colado. Y bueno, dicho esto, la verdad es que sorprende a estas alturas esta insólita moción del Partido Popular, en la que se pide, como bien decía el señor Jorquera, la paralización de un proyecto tan importante como es la reforma del mercado de Monte Alto y su entorno. Un proyecto que se hizo público desde el primer momento en que se convocó un concurso de ideas, resuelto en julio de 2017, y en el que se presentaron 72 propuestas y salió ganador el proyecto actual, el cual ya fue presentado en su momento a todas las partes implicadas y precisamente a raíz de esas exposiciones se hicieron algunas modificaciones. El concurso es público, puede acceder y leerlo con calma cuando quiera. Este proyecto pasó las fases que marca la ley con el informe favorable de supervisión en agosto de 2020 y a raíz de eso se aprobó en Junta de Gobierno. Por lo tanto, señor Deus, con todos mis respetos y el cariño que sabe que le tengo, le digo que anda usted un poco despistado y perdido, tratando de agitar un avispero sin apenas avispas. Usted dice que actualmente hay 25 puestos y que en el nuevo mercado contaremos con un espacio de 18. Eso es falso. En el mercado actualmente tiene 23 puestos. Lo que pasa que igual usted cuenta también con los almacenes cuando dice que hay 25. Bueno, en fin, no sé. De los cuales 5 están vacíos. El nuevo proyecto contempla la previsión de 21 puestos y es ampliable. Y esto da cabida a todos los concesionarios y opción a que los temporales, incluidos también los de los puestos exteriores que pasarían al interior, precisamente para hacer un mercado más abierto y más visible, y puedan optar a una licitación pública para ser concesionarios y regularizar de este modo su situación. Los puestos se podrán adaptar funcionalmente a las necesidades de cada uno de los placeros y placeras, dependiendo de su actividad, y por ello se trabajará de forma individual con cada uno en las distintas fases. Sobre la ubicación de los placeros, durante la reforma, decirle que el proyecto permite distintas soluciones
y se acordará con ellos la más adecuada una vez se licite el proyecto, que es cuando tiene que ser. Todo esto ya lo saben y es precisamente porque se han mantenido varias reuniones, como decía antes, tanto a nivel de asociación como individualmente con cada placero y placera. Y sí que es cierto que alguno está molesto. Pero no es con este Gobierno, señor Deus. Están molestos porque se les ha interrumpido su labor diaria en varias ocasiones para decir, como diría el maestro Sabina, medias verdades al revés. O lo que es lo mismo, mentiras. Con la única intención de infundir temor y crear incertidumbre que les sirva a sus intereses partidistas. Señores y señoras del Partido Popular, señor Deus, piensen un poco más en los intereses de la ciudad, en los intereses de los comerciantes, en los intereses de los placeros y placeras, en los intereses de los vecinos y vecinas y piensen menos en sus intereses políticos. Piensen que esta reforma no es una cuestión política para tratar de sacar rédito de ella, es una reforma para hacer un mercado más abierto y visible, para la mejora de la escuela infantil que tiene unas grandes carencias actualmente, para una plaza renovada, para eliminar barreras arquitectónicas. Es una reforma para un barrio y su entorno, porque invertir en la mejora de nuestros mercados municipales y concebir como motor económico forma parte de esta estrategia de este Gobierno municipal. Y parece mentira, señor Deus, que sea usted precisamente el que pretende paralizar este proyecto cuando lleva años pidiendo la reforma del mercado de Santa Lucía, porque sabe, y lo sabe bien, que un buen mercado sirve de motor y elemento dinamizador de un barrio. Decimos no, en consecuencia, a esta moción, no a la parálisis de la renovación de un mercado y de un barrio. Muchas gracias. Muchas gracias, señora Cabanas. Pasamos a votación desta moción. Votos a favor da mesma. Moitas grazas. Votos en contra. Moitas grazas. Queda rexeitada. Segunda moción do Partido Popular para instar ao Goberno a que ingrese as cuantías do IBE non liquidadas correspondentes ao exercicio 2017 como consecuencia da implantación do suministro inmediato de información. Señora Gallego. Sí, buenas tardes. Muchas gracias. En primer lugar, no podemos aceptar la enmienda del Partido Socialista porque no tiene absolutamente nada que ver con la moción en la que lo que hacemos es reclamar la devolución a las entidades locales de las cuantías del IVA no liquidadas correspondientes a 2017 a consecuencia de la implantación del suministro inmediato de información, tal y como reivindican la FEM y la FEGAM. Y además instará al Ministerio de Hacienda a que ingrese la del Ayuntamiento ni más ni menos que 3.214.092,90 euros. Ustedes vengan a exigir a la Xunta nada que ver con la moción. Les recuerdo que son las comunidades autónomas las que están soportando el gasto sanitario, el mayor gasto derivado de la crisis. A Galicia no llegaban ni mascarillas del Gobierno, ni test, ni respiradores. Pero además el Gobierno del Estado recorta un 1% la financiación autonómica gallega, igual que recorta las inversiones un 11%. Además, el Fondo de Compensación Interterritorial también encaja un recorte del 9,3% y el reparto de los 5.300 millones de fondos europeos preasignados hasta el momento asigna 250 millones únicamente, el 4,6%. Exijan primero a Sánchez el trato que le da a Cataluña, al País Vasco o a Valencia y en el próximo pleno presentan una moción. Lo que hacen es renunciar a exigirle al Estado más de 3,2 millones de euros que corresponden a los coruñeses por la liquidación del IVA de 2017 que se contabilizó en 2018 y que se quedó el Gobierno. Las cuantificaciones realizadas superan la cifra de 750 millones de euros, de los que 54 millones corresponden a los 313 ayuntamientos y a las 4 diputaciones gallegas. En nuestro caso, como ya he dicho, son 3,2 millones. No hay un solo euro incluido en el presupuesto de 2021. La FEGAM y la FEM reclamaron en varias ocasiones al Ministerio de Hacienda una solución a esta problemática, asegurando sus máximos representantes que esta situación no tenía justificación real o que ya estamos hablando con el Gobierno de España y claro que se va a recuperar el dinero del IVA. Sin embargo, los meses pasan y en estos momentos los ayuntamientos necesitamos no solo recuperar unos ingresos que legítimamente nos corresponden, sino también liquidez para hacer frente a las necesidades sanitarias y sociales derivadas de la pandemia. Estamos ante una situación injusta y perjudicial para los municipios gallegos que vemos disminuida nuestra capacidad de financiación y nuestros recursos.
No solo no nos devuelven lo que nos deben, sino que pretendían, además, apropiarse de los ahorros de las entidades locales, frenado a última hora en el Congreso después de que el Gobierno aprobase el Real Decreto confiscatorio en contra de los alcaldes de todos los colores. Está claro que el municipalismo es de segunda para el Partido Socialista y así lo ha demostrado en los presupuestos generales del Estado que ha presentado. Son la revancha de la ministra Montero contra los alcaldes por no entregar los remanentes. Los ayuntamientos van a gestionar solo el 1% de los fondos europeos y no hay un fondo nuevo para los ayuntamientos. No se incluye el IVA de 2017 que reclamamos en esta moción. No aparece un solo euro de los 3.000 millones que Montero prometió que iba a repartir. Inicialmente iban a ser 5.000 si entregaban los remanentes, pues cero. De los 400 millones para el transporte también prometidos, 0 euros. Solo hay 10 millones más para Valencia. Y todo lo que prometió la ministra Montero, pues vemos que es mentira. Desde el Partido Popular se solicitó una junta de gobierno a la FEGAM para enmendar los presupuestos ante todas estas injusticias. Son un absoluto desprecio al municipalismo. El Gobierno ha optado por dejar solos a los alcaldes que dieron la cara y la siguen dando en primera línea de batalla contra el COVID. Yo creo que como corporación nos corresponde exigir estas cantidades indebidamente retenidas por el Gobierno del Estado a nuestro ayuntamiento. Nada más y muchas gracias. Muchas gracias, señora Gallego. Por lo BNG, señor Jorquera. Gracias, señora alcaldesa. Coincidimos co que propón o Grupo Popular nesta moción e, ademais, creemos que esta reclamación é ainda máis importante no contexto que estamos vivindo, na que os concellos teñen que actuar como o primeiro dique de contención para intentar paliar as consecuencias sociais e económicas da COVID, pero a súa capacidade de intervención pode verse moi limitada por un dos efectos da crise que estamos vivindo, a previsível caída das entregas a conta procedentes da participación nos tributos do Estado. Porque, ademais, na moción non se propón outra cousa que se nos devolva o que é noso, o que por lei corresponde ás entidades locais e, no caso que nos ocupa, o Concello da Coruña. Como se explica na exposición de motivos, o problema ten a súa orixe nun cambio normativo introducido na Lei do IBE en 2017. A implantación dun novo sistema de xestión baseado no suministro inmediato de información provocou un desplazamento de ingresos do IBE ao exercicio 2018 e, como consecuencia diso, no ano 17, o ano de posta en marcha do novo sistema, só se consideraron 11 meses de recadación, dando lugar a unha débeda co conxunto das entidades locais de arredor de 800 millóns de euros, segundo estimacións da propia FEM, dos que máis de 50 millóns corresponden ás institucións locais galegas. Iso sí, lamentamos que o señor Cristóbal Montoro, no cambio normativo introducido no 17, non contemplase os axustes necesarios para que este feito non afectase a participación nos ingresos do Estado das comunidades autónomas e entidades locais. Lamentamos que nin a Xunta de Galiza nin o Partido Popular de Galiza daquela dixesen nada. Lamentamos tamén que o Goberno Rajoy non contemplase o mecanismo de compensación na Lei de Orzamentos Xerais do Estado de 2018, sen que a Xunta de Galiza e o Partido Popular de Galiza daquela dixese nada, un mecanismo de compensación que sí se contemplaba no proxecto de orzamentos de 2019, pero que, como é sabido, non foi aprobado. Do mesmo xeito que lamentamos que a Xunta de Galiza anunciase o inicio de accións legais sen que até agora este anuncio tivese ningunha concreción. Pero, como xa se ten dito neste mesmo salón de plenos, nin Montoro nin Montero. O certo é que o actual Goberno Central tivo tempo para solucionar este problema e seguimos esperando nunha situación na que os concellos necesitan con máis urxencia estes recursos. Parécenos razonável a emenda que presenta o Grupo Socialista. Se non me confundo, recolle un acordo da FEGAM suscrito por todos os grupos. Ademais da cuestión que suscita o Grupo Popular, reitera a demanda de modificar a legislación en materia de estabilidade financiera e insta tanto a Xunta como o Goberno Central a habilitar fondos extraordinarios para as entidades locais para facer fronte ás necesidades ditadas pola COVID. Por iso, imos votar a favor da emenda, pero no caso de que non prospere, aínda así votaremos a favor da moción do Grupo Popular porque estamos de acordo co seu contido, pese a incongruencia do Partido Popular manifestada ao longo destes anos e que acabo de expoñer. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Pola Marea Atlántica, señor Lema.
E nos anunciamos tamén que imos votar a favor da moción no seu contido original exposta polo Partido Popular. Non porque discrepemos da emenda presentada polo Partido Socialista, tal vez penso que aplicando de xeito estricto a doutrina establecida hoxe de consecuencia REN, de consecuencia co asunto, a emenda do Partido Socialista non fala exactamente do mesmo que a moción do Partido Popular. Pero, bueno, eso xa é un debate xurídico que, sen dúbida, excede as miñas capacidades e tamén o sentido desta intervención. Ben, votamos a favor da moción do Partido Popular, aínda que realmente a nós non podo dicir que nos asombre, porque a estas alturas poucas cousas nos asombran, pero de alguma maneira sí que nos impresiona que o Partido Popular sexa agora un adariz do municipalismo e da autonomía local cando crearon a gran ferramenta legislativa, digamos, de combate á autonomía local, como é a Lei de Racionalización e Sustentabilidade da Administración Local, a Lei Montoro do ano 2012, con todas aquelas subnormas, teito de gasto, taxa de reposición e demais, que levaron as administracións locais a chegaren a absurdos como estar imposibilitadas legalmente para mobilizar aqueles recursos dos que dispuñan, sendo administracións solventes e sin ningún tipo de problema financeiro, pois por eses criterios que coñecemos, vinculación ao período medio de pago, a posibilidade de mobilizar o superávit e demais. O sea, toda unha serie de ferrollos e de obstáculos e de atránculos para impedir algo tan simple como que a administración local poida facer uso dos seus propios recursos, dos recursos que recadan eles mesmos. Isto é así. Isto, de feito, eu creo que debería suscitar un debate un pouco máis amplo, que é se neste momento, no Estado, o debate se centrou en quen vai capturar os remanentes que atesouraron durante todo este tempo os concellos, se Montoro, se Montero ou o alcalde de cada concello, e se non, e tal vez o que faltaba, a pregunta anterior era como era posible que houvese toda esa cantidade de capital de crédito sin executar en período de crise. Tal vez esa fora a gran pregunta que facese. Como se creou toda esa bolsa enorme de capital paralizado incapaz de ser posible que se movese nun momento de crise como actual. Esta é responsabilidade do goberno Montoro, ademais, de que se imputa a administración local o custe dunha debedada que, desde logo, non eran responsables porque eran dos 3 niveis administrativos o menos endebedado, en comparación co estatal ou co autonómico. Imos votar, a pesar de todo isto, porque parecenos que o fondo do asunto que se propón é inapelable. Esperamos así a todo, desde unha perspectiva máis coruñesa, local e municipalista, que o Partido Popular, ao mesmo tempo que lle solicita estes 3 millóns de euros que nos adebeda o Goberno do Estado, lle solicite tamén outro tipo de investimentos á Xunta de Galicia. Estábamos falando dos adebedados que tampouco sería posible incluir nesta moción segundo a férrea doutrina establecida hoxe de emenda relacionada co asunto, pero, por exemplo, a da Orquesta Sinfónica de Galicia, eu creo que é imprescindible que o Partido Popular se poña do lado da cidade neste asunto, fronte á administración da súa mesma cor, ou, por exemplo, que ao cabo dos últimos 7 anos, 8 anos, o único investimento coñecido do Partido Popular na Coruña é esa pasarela de Marineda que os 6 meses de inaugurala xa precisou, señor Deus, vostede que é urbanista, xa precisou de un parcheo, non? Entón, creo que falta que o Partido Popular non só por unha cuestión de oportunidade, dependendo de se está no goberno do Estado ou non, se coloque do lado das administracións locais, senón aquí, fronte á administración que vostedes dirixen na Xunta de Galicia, defendan os intereses da Coruña. Porque eu creo que iso é algo que se vota moito en falta, tanto na cuestión da Orquesta Sinfónica de Galicia como nos investimentos en infraestructuras do seu partido na nosa cidade, que son, a verdade, ridículos, pésimos. Eu creo que é un pouco incomprensible ese temor ou esa, digamos, dificultade, imposibilidade que ten o Partido Popular para investir nas grandes cidades galegas, evidentemente por motivos que a ninguén se lle escapa, polo feito de que non gobernan casi ningunha delas, ou de feito ningunha agora mesmo, non? Isto é unha situación completamente injusta. Entón, igual que por consecuencia co principio que vostedes defenden aquí, que creo que é inapelable, nós tamén pedimos a vostedes en consecuencia, cando surdan outros debates, que defendan que a Coruña reciba os investimentos que lle toca por parte da Xunta de Galicia. Nada máis e boas grazas. Moitas grazas, señor Lema. Señor Laje, polo Grupo Socialista. Gracias, señora alcaldesa. En primeiro lugar,
a verdade é que quero agradecer, seguro que a señora Gallego está tamén de acordo, podes estar de acordo en algunhas cousas, non é pecado, agradecerlle ao señor Lema, ata diría que o fondo e a forma, aínda que discrepemos, vexo que fai aí unha brincadeira para intentar xustificar votar en contra de instar o Goberno da Xunta a habilitar un fondo extraordinario para as entidades locais que garanta facer fronte a todas as necesidades postas de manifesto pola crisis da COVID-19, pero vese que o seu nivel e a súa elegancia permite que o debate discurra por outros derroteiros diferentes aos que se producen noutras ocasións. Sempre de agradecer e eu creo que non hai por que recoñecelo. Señora Gallego, digo sempre, o problema que teñen vostedes é de coherencia. Non nos van a topar a nós non defendendo que se lle ingrese ao Concello da Coruña o que nos corresponde. Ben, é certo que vostede trae aquí a típica moción pantalla que se remite, digo pantalla así, cambian os ceros e despois todo o demais, tarará, é así, non pasa nada, é así. Co cal, está ben. É a favor do Concello da Coruña? Adiante. Que sucede? Vostede coñece que o pasado día 13 de outubro na Xunta de Voceiros da Federación Galega de Municipios e Provincias, na FEGAN, e posteriormente ratificado pola Comisión Executiva o día 20 de outubro, se acordou por unanimidade daqueles grupos que temos representación, que é o que se acordou? Pois ni máis nin menos que a emenda que formula este grupo. Claro que vostedes só falan do Estado, pero nada impide que se fale do da Xunta de Galicia, non o impide nada. Non vin eu ningún informe do secretario que dixera que nas mocións se podía só falar do punto 2 e non do punto 1. Digo o señor secretario porque é o que xurídicamente ao que apelamos sempre, non é por metelo neste xardín. O digo porque o señor Lema, para intentar xustificar un pouco a súa boa letra, pero ao mesmo tempo para seguir a disciplina férrea que marca a Troika, pois claro, é dicir, ten que decir que hai que votar en contra. Pois non pasa nada que vote en contra a Marea de pedirlle á Xunta de Galicia un fondo extraordinario. Nós vamos a votar sempre a favor de pedirlle á Xunta de Galicia e de pedirlle ao Estado. Pero queden tranquilos, que se eu os escoito atentamente, non... Digo isto, porque a mí non se escoita, me están falando por aquí por detrás, se me queren decir algo, que me parece ben que poden votar en contra de pedirlle á Xunta, non pasa nada. Nós pedimoslle á Xunta e máis ao Estado, e pedimoslle xustamente o que nos corresponde. Vostede pon unha cifra e nós o que decimos é que se adopten os acordos tal como teñen manifestado a FEGAN e a FEM, donde o Partido Socialista, o Partido Popular e o Bloque Nacionalista Galego teñen coincidido no mesmo. Que non o queren votar? Non pasa nada, nós vamos a votar sempre a favor do Concello da Coruña. Vostedes xa non poden dicir o mismo, porque cando lle pedimos que a Xunta pague a débeda coa Orquestra Sinfónica, aí xa se lles foi todo o interés municipal e solo cumplen ferreamente a disciplina posta por Santiago. Bueno, pois por eso seguramente cada un ocupa un lugar diferente. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, señor Laje. A propoñente non acepta a emenda presentada. Imos votar primeiro a emenda e, se non prospera, se votará a moción. Votos a favor da emenda. Votos en contra. Queda rexeitada a emenda. Votos a favor da moción. Moitas grazas. Queda aprobada por unanimidade. Terceira e última moción do Partido Popular sobre actuacións de mobilidade. Señor Deus. Grazas, señora alcaldesa. En plenos anteriores
Nos hemos cansado de advertirles las consecuencias de tomar decisiones a espaldas de vecinos y comerciantes en una materia tan sensible como es la supresión del tráfico, que además conlleva pérdidas de plazas de aparcamiento y limitación de acceso a las viviendas. Decimos sí a la sostenibilidad, a la reducción de la contaminación, a la reducción paulatina del uso del vehículo privado, al fomento del uso del transporte público, a la recuperación de espacios para los peatones, pero no así. Es bueno tomar decisiones, pero cosa bien distinta es insistir en el sentido contrario a pesar de que les avisan. Curioso es también oír al BNG, que les causa sorpresa lo del término paralizar, cuando son los expertos en paralizar muchas cosas, entre ellas muchos de los desarrollos urbanísticos recogidos en el actual Plan General de esta ciudad. Estamos de acuerdo en que hay que cambiar muchos hábitos en materia de movilidad y van en sentido contrario de nuevo. Están imponiendo cambios radicales sin consenso. No tienen más que leer la prensa y lo que piden los vecinos y comerciantes de esta zona. Queremos poner en el debate dos zonas, la calle Emilio Pardo Bazán y el entorno del Mercado San Agustín. En la calle Emilio Pardo Bazán, desde el primer momento, los residentes han mostrado su discrepancia con la imposición de cerrarla al tráfico, que ha supuesto la pérdida de 25 plazas de aparcamiento, una medida provisional que iba a durar hasta el 15 de septiembre y ahora se prolonga hasta el 31 de enero. No sabemos qué va a pasar ahora con el cierre de la hostelería. Es una zona con una alta demanda de estacionamientos y que existe una oferta adecuada de aparcamientos públicos. Y esta situación se agrava además porque los edificios no disponen de sótanos para aparcamiento. Pánico les entra a los residentes pensar en las siguientes actuaciones en la calle Pintor Joaquín Vagamonde o el estudiado carril bus a través de Juan Flórez. Las más de 150 firmas de residentes presentadas siguen sin recibirlos a estos residentes. Les demandan que reconsideren su decisión. No se trata de enfrentarse a los locales de hostelería, que ya tienen la posibilidad de extender sus terrazas hacia las plazas de aparcamiento. Otra actuación no menor es la que tienen previsto realizar en el entorno del Mercado San Agustín. Comerciantes, vecinos y placeros ya les han trasladado su malestar por la falta de diálogo y por el desconocimiento, sí, desconocimiento de lo que piensan llevar a cabo. Un colapso comercial y va a provocar una marginación vecinal. Lo curioso es la forma que tienen ustedes de maquillar la actuación que quieren realizar. Fíjense lo que dice el proyecto. El proyecto plantea un área de prioridad peatonal. La reordenación de la movilidad se basa en tomar medidas con respecto a dos puntos de acceso, la Cuesta de San Agustín y la calle Marqués de Pontejos. La calle Marqués de Pontejos debe tender hacia su peatonalización, eliminando las plazas de la hora express existentes. La Cuesta de San Agustín debe permitir únicamente el acceso de vehículos de residentes, garajes y autorizados, y que las plazas de la hora pasan a ser de residentes. Se crea un área de prioridad residencial, APR, que se completa con un sistema automático de control de accesos a esta zona. Y como punto de partida se plantea un tráfico rodado únicamente vinculado a personas, residentes, carga-descarga, transporte público o situaciones de emergencia. Esto es lo que asusta a los residentes y a los comerciantes del entorno. Están a tiempo de rectificar. Piden algo tan sencillo como intervenir en la toma de decisiones sobre una actuación que va a afectar a su vida y a su trabajo. Les han ofrecido su colaboración para reconducir el proyecto hacia una solución más adecuada para todos. Nuestra ciudad, por su pequeña superficie, y ya estamos hartos de oír el ejemplo de Pontevedra, ojalá, no sé cuándo en Pontevedra entrarán a través de Alfonso Molina 120.000 vehículos diarios a nuestra ciudad. Nuestra ciudad es muy pequeña en superficie y tiene unas características muy peculiares. No es Pontevedra. Forma una península y tiene un istmo que comunica con el casco, la ciudad vieja. Cualquier actuación de movilidad sin diálogo desde el principio provoca rechazo social. Es nuestra obligación ponernos en el lugar de vecinos o comerciantes a los que se les pretende cambiar su forma de vida o sus hábitos de trabajo e incorporar alternativas reales. Si se ponen barreras al coche de esta manera para circular y aparcar, el resultado inmediato es que el centro de la ciudad se muere, porque la gente que vive en la periferia o en los municipios del área no entrará en la ciudad. Buscarán mayor comodidad comprando desde casa. Comprarán en sus centros urbanos locales o se quedarán en los centros comerciales cercanos donde aparcar es más fácil y barato. Y estoy seguro que esto no es lo que queremos para nuestra ciudad. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Deus. Polo Bloque Nacionalista Galego, a señora Beira. Sí, pois, grazas, señora alcaldesa. Pois, señor Deus, vai tocar escoitar sobre Pontevedra, que se lle vai facer. Que se lle vai facer? Vaya, temos que aprender dun referente mundial en peonalizacións. Que desgraza ter en Galiza un referente mundial en peonalizacións. É terrible, deben de ser vostedes os únicos que non lles agrada semellante cousa. Digo os únicos o Grupo Municipal do PP aquí na Coruña,
porque o portavoz do Partido Popular, nun vídeo, ademais, que foi viral, polo menos por Pontevedra, pouco menos que se enganchou a Lores, cando aínda se podía un acercar ás persoas, e díxolle que, vamos, que tiña Pontevedra, que era unha maravilla. Entón, disculpe, señor Deus, isto non é un uso da palabra. Entón, vamos a ver, Pontevedra é un referente mundial e iso é o obxectivo. É un referente mundial porque tiña unha filosofía concreta que evidentemente non se pode aplicar miméticamente en ninguna cidade, só faltaría porque cada cidade é un mundo, aínda que só é a oxímoron isto, evidentemente é un modelo que ten unha idea fundamental, que é a racionalización do uso do vehículo privado e a democratización do espazo público. Iso son cuestións que son absolutamente básicas e que nos defendemos, por suposto, para a Coruña. Defendemos, ademais, que se execute en absolutamente toda a cidade, porque é unha cuestión de cohesión social. E fai falta unha política transformadora en materia de mobilidade. Hai que fuxir do cortopracismo, señor Deus. A mobilidade sustentável non vai de mellorar a circulación. O que se precisa é mudar a pirámide de mobilidade, transformar o espazo público, para que a parte máis vulnerável da mobilidade, que somos as persoas que camiñamos, pois non esteamos, como estamos actualmente, expulsadas do espazo público. O que pasaba en Pontevedra e pasa no mercado de Santo Agostinho é que hai unha utilización desmesurada do coche, que se utiliza o mercado como unha rotonda, que é un mercado, ademais, que é insigne, que é un edificio, ademais, absolutamente impresionante a nivel arquitectónico, ademais, que hai que valorar. Ben, pois, a cuestión é que a utilización indebida do vehículo privado e a utilización masiva do vehículo privado sin racionalizar, o que fai é que haxa ocupacións indebidas dos espazos reservados a persoas con diversidade funcional, a carga e descarga, o uso non rotatorio da hora ou mesmo a invasión de beirarrúas. E que pasa? Que, ao final, as persoas que camiñamos, pois o que sentimos é un perigo constante da invasión do noso espazo por parte dos coches. Do que se trata de que a cidade estea feita a medida das persoas e das persoas con capacidades distintas a nivel funcional. Que os maiores, as nenas, os nenos, as mulleres embarazadas, as que empurramos carros, empurramos tamén cadeiras, ou as persoas que simplemente vai a compra. Se a cidade é máis útil para as persoas máis débiles, a cidade será útil para absolutamente o conxunto da sociedade. Un espazo público gañado ao coche é un espazo de encontro, de cohesión social, de convivencia, de reparar en que non vamos sós no mundo dentro dun coche, sino que hai máis xente na cidade. E a única maneira de acadalo é que progresivamente a cidade se vai adaptando á nova realidade, ampliando beirarrúas, establecendo plataformas únicas para que coexistan os diferentes modos de transporte de xeito armónico, eliminando semáforos tamén, elevando os pasos peonís, un montón de medidas, accesibilidade universal, liberar espazos que ocupaban os coches. É unha cuestión de saúde pública, porque se camiñamos máis, se hai menos coches, camiñamos máis e respiramos menos CO2. E iso tamén é fundamental para a saúde. Pero se temos máis espazo público, tamén podemos garantir máis as distancias de seguridade. Non sei, estamos en plena pandemia, necesitamos máis espazo para camiñar, máis espazo tamén para as actividades comerciais. Eu creo que os coches non entran dentro dos establecementos, entran as persoas, e entran as persoas que camiñan, e só se camiñamos vemos os establecementos da nosa cidade. Pero que, ademais, nós, como corporación, estamos obrigados a camiñar cara a diminución da utilización do transporte privado e cara a implementar novos modelos de transporte, porque aí está o cambio climático tamén. É un clásico e tampouco é ningunha noticia rompedora que o Partido Popular e que, que non é a primeira vez que se opón a penalizacións, pois traia mocións deste tipo. Nós non estamos de acordo coa moción. Podemos aceptar a emenda do PSOE, porque efectivamente en Pontevedra, señor Deus, aínda que lle moleste, traballouse coa xente, fixéronse asembleas veciñais, asembleas abertas e consensuáronse os proxectos e as propostas. E iso é fundamental. Niso sí que estamos de acordo, por iso votaremos a favor da emenda do PSOE. Moitas grazas, señora Beira.
Pola Marea Atlántica, señora Delso. Sí, moi boa tarde a todos os compañeras e compañeros de corporación, funcionarios públicos e traballadores dos medios de comunicación e as persoas que nos seguides dende a tribuna e dende o streaming. Nos tampouco estamos de acordo coa moción e teño que dicirlle, señor Deus, que sorprendeunos. A verdade, sorprende por negacionista, por insistir nalgo que xa casi ninguén defende, recuperar o espazo para o vehículo privado reducindo o espazo para os peóns. Sorprende porque saben perfectamente que o camiño é necesariamente o contrario. Xa leva tempo sendo, pero tal e como decía a compañeira Beira, que suscribo o que acaba de decir, agora é imperativo. O dito a normativa europea que colla como referencia e o di tamén o sentido común. É precisamente por a configuración da nosa cidade que é fundamental avanzar na dirección das penalizacións, do fomento do transporte público, da mobilidade ciclista, da democratización do espazo público, etc. E a norma, tanto europea como estatal, tamén di que estas intervencións no espazo público e en mobilidade, en xeral as políticas públicas, deben ser participadas pola veciñanza. Logo falaremos diso. E aí teño que dicirlle que estou de acordo. Estamos de acordo con que o goberno local ten que dialogar coa veciñanza, ten que dialogar máis, ten que sair dos despachos e baixar aos barrios e consensuar con eles as intervencións no espazo público e ten que facelo antes de aprobar e antes de executar os proxectos, como a fixemos, por certo, pois durante anos, dende o Goberno da Marea Atlántica, con centros de intervencións no espazo público deseñadas e consensuadas coa veciñanza, dende a Plaza da Tolerancia, a penalización da Marola, as escaleiras da Deleida Muro, o camiño peonil da Falperra. Lembra, señor Deus, cando vostede estaba do outro lado, na entidade veciñal, e pediron a través dos orzamentos participativos aquela conexión peonil entre a Falperra e a Ronda de Nelle? Pedírono, consensuamos con vos aquela intervención. E así creo que como teñen que facerse as políticas públicas. Pero paralizar penalizacións simplemente polo afán de retroceder anos no tempo e defender posicións reaccionarias, señor Deus, non. Por iso non podemos apoiar esta moción, apoiaríamos a emenda do Partido Socialista e tamén porque o proxecto de reurbanización do entorno do mercado de San Agustín é un proxecto necesario, ademais de ser un proxecto financiado con fondos europeos, por certo, conseguidos polo tan denostado Goberno da Marea Atlántica. No caso concreto do entorno de San Agustín, é un proxecto que melloraría a calidade urbana e revitalizaría o entorno do mercado, que está chamado a ser un elemento tractor dentro do barrio. E que se o goberno local non modificou, constaría de varias fases, entre elas o plan recollido no PEPRI de conectar esta zona con Panaderas a través da adquisición do inmoble propiedade do Arzobispado de Oviedo, situado na Rúa Pío XII, e cuxos trámites deixamos encauzados, o que permitiría, entre outras cousas, ter conexión co aparcamento do Papagaio para que tanto o vecindario como as persoas usuarias puidesen utilizalo e suplir así a eliminación das prazas de aparcamento no entorno do mercado. Agora ben, señor Villoslada, esta cidade é moi pequena e tamén hai que decilo, vostedes non están tocando un só barrio coas intervencións de mobilidade que están realizando. Non hai no goberno socialista ningunha medida de mobilidade que afecte ao 75% da poboación. Vostedes están realizando intervencións para unha minoría. Son pequenas penalizacións no centro urbano, San Agustín, os cantóns, Emilia Pardo Bazán. Nin sequera resolven as demandas de mobilidade e de mellora do transporte público que son un clamor nos distintos barrios da cidade. Señor Villoslada, non están dándolle solución á maioría dos barrios, están desatendendo a maioría dos coruñeses e coruñesas. Non hai solucións nin melloras para a xente que non vive en Emilia Pardo Bazán nin no entorno de San Agustín. A Coruña é moito máis que o centro. Dialoguen e atendan aos barrios. Máis nada, moitas grazas. Moitas grazas, señora Delso. Pecha o debate o señor Díaz Villoslada. Sí, señor Deus, vaya visión tan apocalíptica que nos acaba de presentar da cidade, non? Con esa visión apocalíptica eu non creo que, por suposto, Pontevedra, pero Vitoria, Bilbao, Zaragoza, Valencia, Valladolid, sin salir a outras cidades europeas, con esa visión estean levando adiante políticas novas en materia de sostenibilidade urbana. Creo que aí, supoño, eu creo que siguen anclados nese visión incluso negacionista que se comentaba por outra parte ahora da señora Delso, ou incluso absolutamente obsoleta. Vostedes asinaron conxuntamente con todos os grupos políticos municipais a declaración por unha mobilidade urbana máis sustentable en outubro do ano pasado, pero aínda é o día de hoxe que non coñezo unha moción ou unha pregunta do Partido Popular constructiva en materia de mobilidade. Se esa é
e o compromiso do Partido Popular nunha época, ademais, coa pandemia, na que necesitamos unha mellora sustancial do espacio público, necesitamos, por mandatos que ademais van ser legais, reducir as emisións de CO2, necesitamos minorar as emisións de ruido, necesitamos cambiar moitas das políticas de mobilidade. E vostedes, polo que parece, non están aí e incluso están a utilizar algúns aspectos parciais para tratar, de incendiar onde non hai incendio, evidentemente, ou de meter avispas pois onde non debe de habelas, e incluso para tratar de torpedear ou de parar proxectos importantes para o centro, para os barrios e para o centro, porque para cada un o seu barrio, o seu centro é onde vive, co cual ten a mesma importancia. Entón, eu creo que en esa dinámica, señor Deus, se están a equivocar, porque, mire, no mercado de San Agustín, concretamente a obra de adecuación do entorno do mercado de San Agustín, estivemos falando en moitas ocasións cos distintos sectores afectados, e seguiremos falando cos sectores afectados, tanto coas placeiras, tanto cos veciños, tanto cos comerciantes. Como xa sabe perfectamente, se tivo ocasión de ver o proxecto, que, por certo, ten fondos europeos que hai que xestionar, é un proxecto totalmente flexible e independente, podemos decir, das políticas de mobilidade que se apliquen. Entón, non pretendan parar un proxecto fundamental para renovar o entorno non só do mercado de San Agustín, sino de toda a contorna neste ámbito da cidade vella. Por certo, as directrices en materia de mobilidade que acaba de citar veñen predeterminados polo PEPRI, e vostede o sabe perfectamente. E o PEPRI foi aprobado polo Partido Popular. Sí, foi aprobado polo Partido Popular. As determinacións do PEPRI son as que se están incorporando ao proxecto do mercado de San Agustín. E máis, esta semana acabamos de recibir o informe favorable de Patrimonio Cultural da Xunta de Galicia. Iso quere dicir que ten todas as bendicións, por decirlo de unha forma, da Administración que vela pola protección do patrimonio cultural tamén da nosa cidade xunto co Concello. Pero sabe perfectamente no proxecto que melloramos a zona de carga e descarga. Sabe perfectamente que incluímos plazas para aparcamento para residentes que hoxe non existen. Hoxe non hai no entorno do mercado de San Agustín plazas de residentes. Os residentes, os veciños de San Agustín van a estar en contra de dispoñer por unha vez de plazas de aparcamento. Prevemos plazas exprés e plazas de aparcamento para as placeiras. Entón, non sei a quen queren realmente enganar, e incluso hai un proxecto previsto que queremos, evidentemente, poñer en marcha, como é a da conexión entre San Agustín e Panadeiras a través da servidume que establece o propio PEPRI. En Emilia Pardo Bazán, señor Deus, atendemos efectivamente as peticións dos hostaleiros. Creo que non estamos hoxe en condicións de poñer en duda cada unha das decisións que poden favorecer o sector da hostelería. Xa está tardando a Xunta de Galicia, a pesar do que comentaba a señora Rosa Gallego, en poñer en marcha medidas inmediatas para a hostelería. Non podemos poñer en dúbida esas medidas, pero estamos a falar, e o saben perfectamente, cos comerciantes e tamén cos veciños para tratar de que non sexa unha imposición, sino que sexa consensuada, porque pode ocurrir que determinados ámbitos da cidade, por encontrar consensos razonables, melloran a súa calidade urbana e outros ámbitos queden como están. Eu creo que iso non é razonable. En todo caso, temos clarificado que a partir da próxima semana Emilia Pardo Bazán nese tramo é de preferencia peatonal, efectivamente, circulable a 10 km por hora, o cual pode solucionar algunha das cuestións que se estaban formulando. Remato, señora alcaldesa, falando. E por rematar, señora Delso, eu creo que Viarta, Bromonte das Moas non está no centro da cidade. En todo caso, o centro da cidade non deixa de ser importante. Gracias. Moitas grazas, señor Díaz Villoslada. Acepta o propoñente a moción presentada polo Grupo Socialista. No podemos aceptarla porque no incorpora nada nuevo a lo que ya hai neste momento. Moitas grazas. Procedemos en primeiro lugar á votación da enmenda e despois de non prosperar da moción. Votos a favor da enmenda. Moitas grazas. Votos en contra. Moitas grazas. Queda aprobada a enmenda de cada moción. Remata aquí o debate das mocións. Pasamos ás preguntas de resposta oral. Comeza o turno o BNG. Gracias, señora alcaldesa.
Que xestións realizou o Goberno municipal ante as distintas administracións e entes implicados para constituir un consorcio que impulsa a transformación dos terreos do Porto Interior? Sí, señor Jorquera, como sabe perfectamente o pleno do pasado 12 de setembro de 2019, acordamos, mediante varias transaccións de enmendas, unha moción na que se abogaba pola constitución dun grupo de traballo conxunto entre a Autoridade Portuaria e o Concello da Coruña para tratar tanto a transición urbana da zona 1 do Porto, as melloras nas esplanadas de Parrote Marina, o tema da débeda, a constitución precisamente dun ente público para esta xestión portuaria e incluso tamén, evidentemente, a importantísima necesaria, e hai que insistilo, conexión portuaria Punta Langostera, coa definición en ese grupo de traballo das bases estratégicas para formular a Portos del Estado, o Ministerio de Transportes e a Xunta de Galicia as nosas prioridades. Destes acordos, señor Jorquera, tanto este concelleiro en Consello de Administración do Porto como a propia alcaldesa en carta do 31 de outubro deulle o traslado á Autoridade Portuaria que sigue a considerar que son outros os foros nos que hai que traballar. Gracias. Señor concelleiro, permítame que repase os antecedentes. Cando o Goberno Central decidiu asumir a débeda de 350 millóns do Porto de Valencia, débeda xerada para acoller actividades de tanto interese productivo como a Copa América ou a Fórmula 1, a desculpa que se puxo para non ter o mesmo trato co Porto da Coruña foi que o Estado non pode asumir a débeda de autoridades portuarias e os terreos do Porto de Valencia estaban xestionados por un consorcio coa participación de todas as administracións. Por iso, vostedes propuxeron a creación dun consorcio para impulsar a transformación dos terreos do Porto Interior e negociar a condonación da débeda ou unha solución análoga. Deron algún paso para conseguilo, porque non abonda coa creación dese grupo de traballo, non abonda con interpelar a autoridade portuaria. Reuníronse co Goberno Central e coa Xunta de Galiza, porque o seu concurso é imprescindível. Propuxéronlle a estas administracións a súa constitución. Porque, insisto, non abonda con declaracións retóricas reclamando un trato xusto coa Coruña. Gobernar, liderar a cidade, exixe concrecións e resultados. Demostrar con feitos a capacidade de interlocución con outras administracións e que son capaces de facerse valer. Exixiron ao Goberno Central que non siga demorando o acceso ferroviario ao Porto Exterior, porque non hai porto que poda funcionar sen conexión ferroviaria. De nada serve que o señor Ábalos diga que o corredor atlántico de mercadorías terá o mesmo apoio que o corredor mediterráneo se segue sen resolverse o acceso ferroviario ao Porto Exterior. Como tampouco é posíbel a transformación dos terreos do Porto Interior sen trasladar a estación de mercadorías, e para iso ten que haber conexión ferroviaria co Porto Exterior. Señor concelleiro, o BNG é o primeiro en exixir que se depuren as responsabilidades pola mala xestión da autoridade portuaria. Non son admisíveis os sobrecustos disparatados das obras do Porto Exterior, pero para reactivar o Porto é imprescindível o acceso ferroviario e a súa débeda non pode hipotecar o futuro desta cidade. Por iso é hora de pasar das palabras aos feitos. No proxecto de orzamentos, o Estado asume novas débedas do Porto de Valencia e a condonación ascende xa a 400 millóns. Exixan o mesmo trato coa Coruña, exixan o acceso ferroviario e dean pasos efectivos reais para constituir o consorcio. En definitiva, fagan e non só declaren, porque niso consiste gobernar, señor concelleiro. Sí, señor Jorquera, eu creo que non me excedería se dixera que sobran as declaracións, os pronunciamentos da nosa alcaldesa exixíndolle tanto a Xunta de Galicia como o Goberno Central, goberne quen goberne, sempre o temos dito desde os primeiros de mandato, as débedas que se podan ter coa cidade. Sempre desde un primeiro momento, cando suscribimos as mocións e as declaracións a que me refería anteriormente, este Goberno municipal e o Grupo Municipal Socialista sempre abogou por fórmulas que solucionen a débeda do Porto. Por fórmulas que solucionen, polo menos, o tramo de débeda con portos do Estado. Hai outro tramo, co Banco Europeo de Investimentos, que pode ser máis complicado. Sempre houve pronunciamentos da absoluta necesidade da conexión ferroviaria de Punta Langosteira. É obvio que esa conexión é a única que pode facer que efectivamente todas as actividades portuarias do Porto Interior se trasladen ao Porto Exterior. E en ese sentido é certo que hai que pasar das palabras aos feitos.
Efectivamente, son moitas as institucións que se teñen que sentar. Temos que ser capaces de levar adiante un protocolo e un convenio de traballo en que todas as institucións estean presentes e non tampouco como o protocolo de 2018 que mirou de costas precisamente ao Concello, aínda que poda haber elementos nese protocolo que se utilicen, e por esa mesma razón, e porque non podemos seguir esperando permanentemente a Godot, temos que tratar de instrumentar esas bases estratégicas das que falaba esa moción do 12 de setembro do ano pasado. E por iso encargamos a Universidade da Coruña, a nosa universidade, un traballo que creo que temos que construir entre todos os grupos municipais, xuntamente coa Autoridade Portuaria, a quen se lle reitorou o ofrecemento para entrar a participar, e tamén a Xunta de Galicia, para conseguir unha alianza cidade-porto que presentarlle ás outras autoridades de Madrid, por decirlo de alguma forma, e conseguir sacar adiante este proceso de reordenación dos espacios portuarios interiores que pensamos, eu diría, ou diríamos todos, que realmente é o futuro da cidade, porque estamos a traballar nunha perspectiva de curto plazo, de medio e de moi longo plazo. Ou sacamos este tema entre todos xuntos, trascendendo partidos políticos, e pensando que van ser sucesivos os gobernos que os van instrumentar, ou realmente perderemos unha oportunidade histórica. Confío en que tanto a Administración Xeral do Estado como a Autoridade Portuaria, Xunta de Galicia e Concello, cos traballos científicos que consigamos que nos presente a Universidade da Coruña, podamos presentar esas bases que den pé a que todos consigamos unha unión para sacar adiante este futuro da cidade. Se non, insisto, teríamos outra oportunidade perdida como o que ven ocurrindo realmente desde os convenios de 2004, que, por certo, hai que revisar. Gracias, máis nada. Moitas grazas, señor Díaz Villoslada. Pasamos á seguinte pregunta do Bloque Nacionalista Galego. Me sustitúe na presidencia o primeiro tenente da alcaldesa. Pode saír, pode entrar. Ten a palabra a señora Beira. Boas tardes. Moitas grazas. Que iniciativas e que medidas de control ten posto en marcha o Goberno local para evitar os amoreamentos de xente no transporte público urbano da cidade? Sí, señora Beira, tanto na fase do que foi a escalada da pandemia da COVID-19 como que son as diferentes fases de desescalada e tamén, evidentemente, durante a situación actual, desde os servicios de mobilidade faise permanentemente un seguimento periódico do nivel de uso das diferentes líneas de bus urbano que actualmente están a un 100% de servicio, aínda que aún están sendo usadas por pouco máis do 60% do conxunto de usuarios, seguimentos nos que efectivamente se teñen detectados, sobre todo durante o mes de outubro, certas horas punta en determinadas líneas e en determinados horarios. Sí. Nestes días está a ser públicas toda unha serie de fotografías de queixas de usuarias e usuarios do transporte público urbano, especialmente en horas punta e en determinadas liñas de autobús. Nestes momentos, as queixas céntranse fundamentalmente na liña universitaria, na liña 21, na liña 14, na liña 6 e na liña 1. Ademais, estas liñas todas teñen en común que son as únicas que chegan a determinados barrios. Co cal, as súas usuarias son cautivas destas liñas de transporte público urbano. En moitos casos non teñen outro xeito de se desplazaren pola cidade, ou ben por non teren transporte privado, ou ben por teren dificultades de aparcamento nas zonas ás que se desplazan, ou por consideraren que é mellor moverse en transporte público. En todo caso, o que non podemos é pedirlle á xente que escolla entre o seu dereito á saúde e o dereito á mobilidade. As persoas van excesivamente apertadas nos buses en determinadas horas e, como exemplo, podemos poñer o caso do 1A, que é a única liña que vai a Santa Xema, a Pasaxe e que entra no Mato Grande ou que vai polo barrio de Iris. Durante a pandemia, a compañía de tranvías decidiu eliminar os buses articulados e no canto de reforzar con máis buses ou reforzar as frecuencias, decidiu manter para as mesmas viaxeiras frecuentes as mesmas frecuencias e o mesmo número de vehículos, máis cun tamaño menor. Polo tanto, temos o mesmo número de viaxeiras en menos espazo.
o ideal nunha pandemia. Ademais, no percorrido desta liña tamén temos que ter en conta que as diferentes rotondas provocan movementos nas viaxeiras involuntarios que se acaban achegando unhas a outras sen querelo. Como todas e todos sabemos, hoxe en día a empresa que xestiona o transporte público da Coruña é a Compañía de Tranvías, unha empresa privada que se beneficia cuantiosamente grazas a un convenio de concesión cunhas condicións leoninas asinadas no ano 1987. Ben, pois esa concesión regúlase por nunca mellor dito, por un regulamento de réxime interno e tamén por un convenio. Pois o artigo 6 e 13 do regulamento de réxime interno do transporte público urbano colectivo sinala que o Concello é o titular do servizo e, como consecuencia diso, ten unha serie de potestades sobre este servizo. Entre elas, ordenar as variacións do servizo por razóns de interese público, tanto no que se refire a modificacións de itinerarios, frecuencias, paradas, etc. Nisto tamén insiste o artigo 8, onde se di que o excelentísimo Concello da Coruña estabelecerá, por razóns de interese público, as características do servizo de transporte, fixando o número de liñas, itinerarios, frecuencias, número de vehículos e paradas. Ademais, o artigo 7 do convenio di que o Concello da Coruña exercerá en todo momento a potestade fiscalizadora do servizo, podendo declarar o rescate, secuestro ou resolución naqueles casos que sinala o regulamento e tamén, por suposto, o réxime sancionador. De feito, a fiscalización pode abranguer a inspección do servizo, instalacións, locais, vehículos e demais. O Concello, según este regulamento, este convenio, poderá dictar, en función desas inspeccións, ordes e instruccións concretas que serán acatadas e de obrigado cumprimento para o concesionario. Ben, pois se está claro o papel fiscalizador do Concello da Coruña nos documentos que rexen a concesión da Compañía de Transporte, preguntámonos a que agarda o Goberno local a fiscalizar o servizo do transporte público e a fiscalizar se a Compañía de Tranvías está a cumprir co control da capacidade dos autobuses. E isto preocúpanos porque a Xunta, ademais, onte dixo que ten que rematar, señora Baila. reducía o 50% das capacidades do autobús. Polo tanto, hai que reforzar aínda máis o transporte público da nosa cidade e o número de vehículos, sobre todo en horas puntas. Sí, señora Beira, comentaba, creo que acertadamente, a difícil que está sendo nesta pandemia conciliar os dereitos de mobilidade no servicio público de transporte colectivo en todas as cidades, cos protocolos COVID. De feito, o uso, como lle decía, do transporte público en autobús, urbano en este caso, aínda que o servicio está ao 100%, aínda está rozando nin sequera o 60%, incluso as líneas que van ao campus universitario del Viña. Están o 60% de media, aínda que é certo que de determinados tramos horarios nos que hai máis saturación de usuarios. Se está fiscalizando permanentemente o funcionamento das líneas e, efectivamente, de todas as líneas, as dúas que están a presentar datos máis preocupantes en determinados horarios, concretamente a 14, sobre todo no tramo horario das 14 a 15 horas, e as líneas que van ao campus na Elviña, sobre todo no tramo horario das 11 a 12 horas, porque foi un novo tramo horario en función dos cambios académicos e de organización de clases que se adoptaron nos diferentes centros e facultades. Os 8 autobuses máis os 8 adicionais de reforzo das líneas do campus están cubrindo ese 60%, están cubrindo de forma adicional ese novo tramo horario punta de 11 a 12 horas, pero é certo que hai que facer algún reforzo adicional. Recibimos, efectivamente, queixas, fotos e vídeos de determinadas circunstancias que tampouco se poden convertir en categoría xeral de todo o que está ocurrindo nas líneas. Eso debe ser así de claro, porque é certo tamén que os protocolos COVID en autobús, os traxectos de menos tempo a permanente ventilación e que, aínda que pareza non importante conversar baixo ou ter pouca conversación, tamén son elementos que minimizan en certa medida que no transporte público non se estean dando brotes como se poderían pensar que poderán estarse dando. Pero isto non nos pode deixar tranquilos. Estamos traballando coa Compañía de Tranvías para que reforcen
para que reforcen coa flota existente, evidentemente en estes momentos, os momentos puntas. É certo que as restriccións que onte acordou a Xunta de Galicia son máis que preocupantes, porque si en escalada e desescalada eran paralelas as restriccións de uso de autobús, as restriccións da mobilidade, en estes momentos hai restricción de bus interurbano e urbano, pero non hai restricción de mobilidade laboral nin escolar. Aí pode haber un problema, imos ter que descargar determinadas líneas para reforzar horarios punta. É unha decisión que tomou a Xunta onte pola noite, que estamos vendo precisamente hoxe para tratar de ver como paliar polo menos os momentos críticos de determinadas líneas que, como digo, sí que están sendo fiscalizadas de forma permanente. Gracias. Grazas, señor Díaz Villoslada. Remata as preguntas orais do Bloque Nacionalista Galego. Turno para a María Perdón, Sánchez. señora alcaldesa. Sí. Falta unha. Ay, sí. Sí, que xa me parecía a mí. Sí, es que fuera muy las rápido. leyeron no por el orden de presentación. Ah, vale, xa me parecía. Hubiese sido la segunda, la de la crisis sanitaria, y la tercera, si lo tengo yo bien, por el transporte público. Pasa que la leyeron. Pido disculpas que entón tomei eu malas notas. No, a ver, un momento. Na relación que lles enviamos de Secretaría figuraban ordenadas por presentación. Vale, Pero igual, a primeira é a do consorcio. Despois fixeron a dos amoreamentos da xente no transporte. E agora lles tocaría a das medidas, non? Ah, claro, que xa me parecía a No, mí. perdón, entón fun eu que me é confundín que na ordenación. O señor Borrego, ademais, lle dá a campana. Pero aquí, que é certo que dixen, falta igual, unha. Xa van pola terceira. Non, falta unha, vale. Vale. Señor Jorquera, perdón. Vale, moitas grazas. Ante a declaración do novo estado de alarma, que medidas vai impulsar o Goberno municipal para facer fronte ás consecuencias sociais e económicas da crise sanitaria? Señor Laje. Gracias, señora alcaldesa. Señor Jorquera, eu estaba pacientemente agardando o momento, pero... Bueno, evidentemente, a pregunta ten a súa relevancia, sen dúbida, e o que si lle podo decir, como vostede sabe, que levamos tomando medidas fronte ás consecuencias da COVID-19, tanto no terreno social como económico, dende o pasado mes de marzo, e que se van a tomar todas aquelas que se sean necesarias para garantir a saúde e o mantemento do tecido económico desta cidade. Ao longo da sesión de hoxe, penso que xa se anunciaron unha serie de iniciativas e nese terreo, pois, evidentemente, hai luces e sombras no feito, evidentemente, e tamén hai un propósito da búsqueda de complicidades e de entendemento de cara a artellar novas medidas. Aí agardamos que se xa posible poder entenderse tamén co seu grupo, o cal tamén o invitamos a que faga propostas ambiciosas, porque o Goberno é sensible ás propostas que nos achegan os grupos e creo que ahora mesmo o prioritario é precisamente que busquemos puntos de entendemento. En calquera caso, queremos que as decisións tomadas conxuntamente por esta corporación van na boa dirección, non porque se san a nosa competencia, pero sí porque a nosa obriga ser sensibles e actuar sobre o tecido económico da cidade. Grazas. Intúe a súa resposta e fagolle unha confesión. Íamos preguntarlle cando pensaba convocar a Comisión de Seguimento do Presco, pero xusto cando íamos registrar a pregunta convocouse a comisión. Non foi sen tempo, pois non se reunía dende xullo e teño que decirlle que non nos parece serio. O Presco fíxose con achegas de todos os grupos fixemos un esforzo para chegar a un consenso, entre todos acordamos facer reunións de seguimento para avaliar os seus resultados e se era preciso introducir cambios e ampliar a súa vixencia e tivemos que enterarnos pola prensa dos cambios introducidos. Creemos que non é un bo xeito de corresponder á atitude responsável que tivo a oposición. Pero non abonda con ampliar o Presco. Antes de ampliar o Presco hai que executar o que nel se contempla. E non pode ser que axudas solicitadas en marzo, 6 meses despois, sigan sin resolverse. Volvemos a estar nunha situación de emerxencia. Que vai pasar co comercio e a caída do consumo no Nadal atípico que nos espera? Que vai pasar coa cultura e coa hostelería afectadas
de novo polas restriccións. Que vai ser da xente que perda o emprego cando remate a vixencia do ERTE? Que vai ser da xente en situación de pobreza? Estes días é noticia que os bancos de alimentos están totalmente desbordados. En unha situación de emerxencia, non só sanitaria, sino tamén económica e social, optan por prorrogar os orzamentos. Apelan a unha situación de incertidume. Acaso esa incertidume non existe no Estado e na Xunta? Porque para o Goberno central e galego a aprobación dos novos orzamentos é unha prioridade. Hai datos novos, señor concelleiro. Suspendeuse a regra de gasto. Relaxáronse os obxectivos de déficit para todas as administracións. O gasto no proxecto de orzamentos do Estado acada níveis históricos, porque a prioridade neste momento non é asegurar o equilibrio financiero. O urxente agora é evitar a creba económica e social. O Estado vai acceder ao Fondo Europeo de Recuperación. Os concellos non son Estado. Non vai demandar que o Concello opte a eses fondos. Din que non queren facer da negociación dos orzamentos unha performance. Mire, estará de acordo en que o BNG nunca fixo de ningunha negociación unha performance. Pero esta corporación é plural. Vostedes gobernan en minoría. Non poden eludir a súa responsabilidade. E a súa responsabilidade é presentar un proxecto de orzamentos e negociar para cadar os apoios necesarios. Porque parten do suposto de que non vai ser posible un acordo. Non foi posible un acordo no Presco. Por que parten dese suposto? Miren, vostedes optaron por un modelo de gobernar que consiste no surfeo, no que algúns chaman a xeometría variable. E corren un risco, queremos advertirlle dese risco, que optando por esa estrategia, ao final acaben isolados. Por iso non prexulguen que é imposible o acordo e por iso pedímoslle que rectifiquen, porque a súa obriga, insisto, é presentar uns novos orzamentos para non sumir a este Concello nunha situación de interinidade. Por iso, baixen a terra e negocien. Esa é a súa obriga, é o que teñan que facer. Moitas grazas. Gracias, señora alcaldesa. Señor Jorquera, a verdade é que é un placer poder debater con vostede. Ata nos posicionamentos críticos é agradable poder facelo. A min esqueceuseme a mañá, porque vostede insiste, está ben, é dicir, está fora das obrigas de goberno. Só lle faltou decir que está fora das obrigas de goberno porque non quiso estar nas obrigas de goberno. Claro, no, pero, claro, efectivamente. Entonces, todo ese argumentario que quitan aquí está moi ben. E diga, oiga, eu paso ya a primeira, a segunda tamén, pero a terceira teño que decirlle, hombre, a ver, disparar así con pólvora do rei está moi ben, señor Jorquera, pero xa sei que está nunha fase de increcendo ir ocupando outros espacios. Vai ben, sin dúbida. Agora, virnos a decir que hai que negociar e chegar a acordos, como vostedes chegamos a moitos acordos. Xa nos gustaría que vostedes se incorporaran á tarefa de goberno, pero vostedes libremente dixéronlle á alcaldesa que querían estar na oposición, señor Jorquera. Que querían estar na oposición, sí, claro. Na primeira miramos para outro lado, na segunda tamén, na terceira non. Entonces, porque eu estou disposto casi a leválo a beatificalo, quer dizer, como persona de consenso, persona que ademais é construtiva, que o é. E non quero aquí facerlle máis alabanzas das necesarias para que despois non por eso lle teña consecuencias negativas. Porque, tal como está a política, se se alaba a un adversario político, parece que se lle fai un flaco favor. Señor Jorquera, vamos a negociar un novo Presco, vamos a executar o que hai e vamos a seguir contando co BNG. Xa nos gustaría poder contar moito máis co BNG, pero vostedes tamén funcionan na táctica e na estrategia. Entonces, eu que quere que lle diga? A vostede parecelle ben que podamos chegar a un acordo onde este o Partido Popular? Eu creo que sí, creo que xa demostrou que sí, pero vai estar mirando o que fai a Marea ou o que deixa de facer a Marea? Quere que yo conte así? Claro, porque o problema de falar aquí as cousas en plan hipócrita
é, que non digo que o faga vostede, sí, é que o gran drama da política é non poder decir as cousas como son. Señor Jorquera, vostede fala da debilidade do goberno que está en minoría, claro, é porque vostede tampouco quiso estar. Eso é o único que non di. Sí, señor Jorquera, que hai que... Dito eso, esperamos que, aínda dende a oposición, poda seguir contribuindo a chegar a acordos, porque a verdade é que é de alabar a actitude positiva e constructiva, pero se en 3 ocasións diferentes alude a unha situación, ten que entender que eu tamén lle teño que contar o que non é inevitable contar, que vostede prefire estar na oposición. Moitas grazas, señor Laje. Agora sí, rematou. Por alusións, pero de verdade que non é para reabrir debate. Non é simplemente para facer dúas precisións. Non é para reabrir debate, nin contestar argumentos, que terei outras oportunidades de facelo. Primeira precisión é que entre os meus moitos defectos, creo que dende logo, sinceramente, que non está a hipocresía, e a segunda precisión é que, por razóns que creo que non é necesario que aquí explicite, nunca me postulei para a beatificación. Gustaría, señora alcaldesa... Sí, pero o santoral non, señor Laje? Que empezamos a falar das beatificacións e acabamos co Antigo Testamento. Non vamos a educar no santoral. Solo decir que en ningún caso é unha crítica negativa o da beatificación, señor Jorquera, e en segundo caso non é ningún tipo de descalificación, é que a veces hai actitudes políticas que rayan a hipocresía, nada máis. Ben, aclarado. Moitas grazas. Agora sí remataron as preguntas do BNG. Pasamos ao turno da Marea Atlántica. Señora García. Sí, gracias. Cando prevé a alcaldesa que a Coruña conte cunha estación intermodal? Señora García, pois precisamente este goberno municipal onte na Xunta de Goberno Local aprobou finalmente o convenio marco que vai posibilitar que a cidade conte por fin con esta infraestructura clave. Sí, efectivamente, como moi ben di, esta semana foi aprobado en Xunta de Goberno Local o convenio marco, e é importante dicir que é un convenio marco do que se derivarán outros que desenvolven de alguma maneira este proxecto conxunto entre Concello, Xunta e Estado, nomeadamente o ADIF. Convenio marco que efectivamente foi ratificado na Xunta de Goberno Local, parece que a Xunta tamén lle dá o ok, que empeza un periplo polos ministerios do Estado, Ministerio de Facenda, Ministerio de Política Territorial, Ministerio, e que agardemos que nun prazo de tempo menor do que nos teñen afeitos e afeitas, pois poda ser igualmente ratificado polo Estado. Nunha valoración superficial do convenio, entendemos que a DIF saco partido da súa posición estratégica. É un convenio no que se vota en falta maior concreción nos prazos de execución do proxecto, pero tamén maior concreción nos investimentos que corresponden a cada parte. Non se define, polo que teño entendido, a propiedade da estación de autobuses e se incrementan, tanto os aproveitamentos non ferroviarios para a DIF como a edificabilidade dentro dos terreos do marco da estación intermodal. É dicir, que é un convenio que ten as súas aristas e, de feito, aínda, como dicía, vai iniciar un periplo importante pola Administración Xeral do Estado. Se cadra é por iso, porque aínda lle queda un periplo pola Administración Xeral do Estado e aínda lle queda tamén un procedimento longo de licitación, que esa concreción orzamentaria da que tanto se falou estes días non é tal, é o presunto investimento para a estación intermodal, que o gallá se ratifique e o gallá sexa firme e o gallá sexa vinculante, en realidade pertence a unha partida xenérica que parece que se chama de mobilidade urbana, pero que non leva o investimento específico para a estación intermodal, co cal entendemos que ese grado de vinculación e ese grado de firmeza e ese grado de compromiso pois non é tal. Desgraciadamente temos xa precedentes coa intermodal de
adiamento, de alongamento dos prazos, esa foto famosa da recén investida alcaldesa co delegado do goberno anunciando que de maneira inminente se iniciaba unha licitación que ano e medio despois aínda non se iniciou e non ten pinta de iniciarse mañá tampouco porque se introduciron cambios no goberno, porque o convenio aínda terá a súa tramitación, porque. Entón, a pregunta concretamente é cando valoran vostedes que poderemos ter unha estación intermodal operativa como infraestructura estratégica xa non só para a cidade da Coruña, senón para toda a área metropolitana. Moitas gracias. Sí, está ben facer lecturas superficiais non dos convenios marco, pero bueno, hai que profundizar neles para coñecer o alcance que teñen, porque este non se trata de un convenio marco calquera, sino que é un convenio marco interinstitucional de alta complexidade técnica, xurídica e constructiva. Pero como todos sabemos, señora García, foron bastantes os anos de desencontro entre o goberno autonómico e o goberno municipal que vostedes presidían, que fixeron, non sei de quen é a culpa, podría tratar de ter unha idea máis clara ou a podo ter, pero efectivamente o que temos encima da mesa é que a estación intermodal da Coruña era das últimas das cidades galegas en que avanzara. Por fortuna, non digo que por fortuna, sino resultado de moito traballo, resultado de 12 meses de traballo, e aquí quero agradecer o esforzo intensísimo dos técnicos, tanto de infraestructuras como de urbanismo, conseguimos, tanto coa Xunta de Galicia como coa ADIF, perfilar finalmente este convenio marco que vai ser o que precisamente a través dos diferentes convenios urbanísticos, económico-financeiros que se teñen que desenvolver na súa aplicación, o que xa dá pé a implantación da estación intermodal. En ese sentido, correspóndenos o Concello, aparte de poñer en marcha o sistema de accesos tanto pola Avenida Ferrocarril como pola Sardiñeira, poñer en marcha as modificacións puntuais do Plan Xeral, que xa están en marcha tamén, facilitar a aplicación da Lei 3/2016 para a implantación de autobuses promovida pola Xunta de Galicia, que tamén xa está en marcha, e en ese sentido, pola nosa parte tamén, podemos poñerse en marcha en virtude deste convenio precisamente a aprobación do proxecto dos accesos pola Avenida de Ferrocarril que non precisan modificación urbanística. Con isto lle quero decir, señora García, que froito destos 12 meses intensos de traballo entre as tres administracións, e todo hai que dicilo, con algún momento de parón por parte da DIF, que creo que está xa salvado eses cuestións que se formularon polo medio, conseguimos poñer en marcha onte precisamente este convenio marco. E como decía o señor Jorquera, hai que pasar de palabras aos feitos, pero efectivamente no proxecto de orzamentos do Estado para ano 21 con anualidades 22 ou 23 figura unha partida na que están os 50,5 millóns de euros nos que a DIF vai invertir no seu proxecto de remodelación da estación ferroviaria. Isto, máis os compromisos xa asumidos pola Xunta de Galicia e por esta Administración municipal farán que durante este mandato se poñan en marcha todas as obras complexas que significa que esta cidade poda contar por fin coa estación intermodal clave para a nosa mobilidade, non só da cidade, sino de toda a súa área de influencia. Gracias. Moitas grazas. Segunda pregunta da Marea Atlántica, señora Delso. Sí, cales son as políticas de participación cidadá do Goberno Municipal de Innerrei? Gracias, señora alcaldesa. Pues las políticas de participación ciudadana del Gobierno municipal que preside la alcaldesa Innerrei son aquellas en las que lo votado pueda ser ejecutable y efectivamente se acabe por ejecutar. Sí, non é unha pregunta retórica. Onde están estas políticas de participación? Onde quedou o mandato do diálogo, señora Rei? A señora Rei comezou o mandato co diálogo como mantra e leva 17 meses mostrando que aquelo foi única e exclusivamente unha palabra que gastar nos medios de comunicación. E digo gastar literalmente, porque o único diálogo que llevemos a señora Rei é o que paga nos medios de comunicación, nuns máis que outros. Todo hai que decilo.
A señora Rei comprometeuse a comezo de mandato a manter as políticas de participación. No acordo de investidura coa Marea Atlántica figuran literalmente o compromiso de dar continuidade, entre outros, ao programa dos orzamentos participativos. E con que nos atopamos? Coa renuncia expresa do Goberno municipal a dar continuidade a este programa que non só estaba consolidado, sino que é un dereito conquistado pola veciñanza. As políticas de participación, señora Rei, son dereitos adquiridos, conquistados pola veciñanza, e é responsabilidade das administracións públicas, neste caso do Goberno municipal, garantizar o exercicio dese dereito. Sempre. E interpelolle directamente, señora Rei, porque a Consellería de Participación está completamente desmantelada, xa dende fai tempo. E xa sei o que me vai a decir a señora Neira, que é a resposta que recibimos nas respostas ás preguntas escritas, que a principal política pública de participación do seu goberno municipal é o voluntariado. E sinto, pero non pode ser. O sea, non pode ser que en vez de fortalecer os servizos sociais municipais e atender a veciñanza nun momento de pandemia, recurran á boa vontade da xente para suplir a súa inacción. Non pode ser. É inaceptable. Cargáronse todo o conquistado no pasado mandato, os orzamentos participativos, o rendemento de contas mensual nos barrios, o DILLOTI, as políticas máis innovadoras, como o COLAB, que, por certo, outros gobernos socialistas están replicando. É lamentable, pero que nin tan sequera convocou os consellos de participación existentes, nin o de inclusión, nin o de saúde, nin o de igualdade, en plena crise social, sanitaria e de coidados. E non só é grave polo retroceso democrático que supón, senón porque tiñan todo o traballo feito. No caso dos orzamentos participativos, o procedimento administrativo, o persoal formado, unha plataforma operativa coa que funcionar, 3 anos de funcionamento dunha política pública. A veciñanza non tolera este atropelo e, como non podía ser de outra maneira, reclama o seu dereito lexítimo a participar. Reclama a súa lexítima voz. Claman salvemos os participativos, como aclaman tamén Labañou aberto ao mar, máis de 48 entidades sociais da cidade que piden que se escoite a súa voz para parar o pelotazo das percebeiras e protexer o bordo litoral, ou as 10 asociacións veciñais que esta mesma semana pediron participar na definición do futuro da fachada marítima e da mobilidade na cidade. Nin participación, nin diálogo, nin interlocución. Todas as entidades coas que falamos, señora Rei, repiten o mesmo, a falta de diálogo do Goberno municipal. Poderíamos lembrar a falta de diálogo cos traballadores de diversas empresas na Consellería de Deportes, por exemplo, ou entidades sociais e AMPAs que seguen agardando unha resposta por parte do Goberno ou mesmo unha visita. É grave, pero que, ademais, o Goberno municipal da señora Rei non conforme con negar a participación da veciñanza nos asuntos públicos, leva meses dificultando e obstruindo a labor da oposición sistemáticamente. Hoxe presenciamos algo inaudito, a inadmisión dunha emenda sen tan sequera lela. Tremendo. Néganos acceso a documentación ou, como nos últimos expedientes, danos acceso para o 29 de decembro, señora Rei, para o 29 de decembro. Isto ten un nome, é un ataque ao funcionamento democrático desta administración, como é tamén renunciar ao debate cos grupos municipais e renunciar a negociar uns orzamentos do 2021. En fin, señora Rei, o resumo dos seus 17 meses é que do que ia ser o mandato do diálogo resultou ser a volta ao despotismo, ao pelotazo, a restauración vazquista. Señora Rei, o seu é un goberno en monarquía, unha minoría absolutista. A cidade pídelles que rompan con esa losa, escoiten a veciñanza, rectifiquen, están a tempo. Pues muchas gracias, señora Delso, por sus bonitas palabras y por hacer una visión, por dar una visión absolutamente apocalíptica de lo que es el fin de la democracia. A mí me sorprende que sea usted precisamente la que utilice esta terminología, porque realmente, bueno, pues no va con lo que yo considero que es su talante, pero me imagino que al final pues la disciplina de grupo también pertenece a aquellas formaciones de la nueva política y no solamente a aquellas de la vieja. A mí me sorprende que hagan ustedes esta pregunta por diversas razones. La primera, porque usted en esta exposición de motivos alude a algo tan importante como son los servicios sociales en época de pandemia. Y yo, a la vista de lo que ha sido la actividad de sus yos y sus mini-yos
en las redes sociales y del Twitter oficial de la Marea Atlántica en los últimos tiempos, yo realmente estaba conmovida por su preocupación acerca de los servicios sociales de la ciudad. Desde la relación del Gobierno municipal con las entidades sociales, que, por cierto, les están desmintiendo en redes a todas aquellas cosas que ustedes dicen, porque una cosa es no hacer una visita puntual y otra cosa es no tener comunicación con las entidades. Y después me encuentro con que ustedes preguntan por la participación. Por lo tanto, al final se demuestra que están ustedes más preocupados en hacer ruido que efectivamente en trabajar por lo que tiene que ser prioritario. Echaba de menos una pregunta acerca de las becas comedor, echaba de menos una pregunta sobre los servicios de ayuda a domicilio después de anunciar esa batería de preguntas escritas, etcétera, etcétera, etcétera. Pero bueno, vamos a hablar de participación. Efectivamente, señora Delso, pues seguramente nuestro enfoque de la participación es un poco diferente al suyo, como seguramente tenemos enfoques en política muy distintos. Yo no acostumbro a hablar de la veciñanza como si yo fuera la legítima representante de la única veciñanza y no se sabe muy bien la voz de quién. Al final, la voz de los ciudadanos está representada en este salón de plenos con sus votos, que deciden que en este momento ustedes tengan un número determinado de concejales, nosotros otro, el Partido Popular otro, el Bloque Nacionalista otro. Por lo tanto, esa es la voz de la veciñanza y, por lo tanto, la democracia no se encuentra en ningún riesgo, porque después de encontrarnos con 3 meses de confinamiento y después de encontrándonos en el medio de una pandemia con las importantes consecuencias de carácter social y económico que todavía está por ver este país, bueno, pues no creo que lo más importante ni lo más prioritario sea convocar los procesos de presupuestos participativos. Y esa es mi opinión como representante de este Gobierno municipal y como representante de este Grupo Municipal Socialista en lo que a participación se refiere. Pero como para usted sí que es muy importante los procesos de participación, yo le voy a decir lo que es el paupérrimo balance de lo que hicieron ustedes cuando gobernaron. Porque participar no solamente es decirle a la gente que vote y que le haga una carta a los Reyes Magos, que ya no sé que no les gusta la licencia literaria que yo a veces me permito. Decir a la gente que vote es decirle después si pueden ejecutar aquello que votan, porque si no causa frustración. ¿Sabe cuáles han sido las 24 debilidades de la iniciativa frente a las 8 fortalezas? Yo todo esto lo saco de la última memoria. De lo que han sido sus presupuestos participativos, la ínfima participación de los vecinos. ¿Sabe cuántos vecinos y vecinas participaron en los presupuestos de la ciudad con su voto? El 0,59%. El 0,59% votó. La complejidad del sistema habría un supuesto importante de conflicto de brecha digital. La gente mayor no podía participar en los presupuestos participativos. Hicieron una división de la ciudad en distritos que no coincidían en absoluto ni con distritos postales ni con absolutamente nada. Y después, efectivamente, pusieron un DIYOTI que no dejó de ser un arma de propaganda electoral, cuestionado además en época de elecciones por la Junta Electoral, el COLAB, que a mí me va a perdonar, pero yo todavía tengo que hacer un ejercicio de introspección y de búsqueda en Google para saber exactamente en qué consiste, con lo cual me imagino que a la mayoría de la ciudadanía bueno, pues le puede suceder lo mismo y otra serie de cuestiones. Y para mí sí, lo importante es, uno de los instrumentos más importantes de la participación ciudadana es el voluntariado, claro que sí. El voluntariado es el reflejo más claro de cuando una sociedad decide participar, no el único, porque los presupuestos participativos volverán y volverán. Termino, señora alcaldesa. Y volverán cuando se puedan hacer con garantía de que participen absolutamente todos. Pero tienen ustedes que dejar de repartir carnés de las esencias puras. La participación es la de la Marea Atlántica o no es participación. La democracia es la de la Marea Atlántica o no es democracia. El feminismo es el de la Marea Atlántica o no es feminismo. Y ustedes me van a perdonar, pero todos los que nos sentamos en este salón de plenos representamos también a esa parte de la veciñanza que se ve reflejado en nuestros postulados políticos y democráticos, que son tan legítimos como son los suyos. Por lo tanto, ya que acuden aquí, acudan con la verdad y con los datos en la mano, que son estos, sacados de la memoria. Muchas gracias. Muchas gracias, señora Neira. Muchas gracias, señora Delso. Última pregunta da Marea Atlántica, señor Lema. Que valoración fai o Goberno da evolución dos datos de tráfico de Alvedro? Grazas, señora alcaldesa. Boas tardes. Respondendo ao literal da pregunta, a opinión do Goberno sobre a evolución dos datos sería seguramente a mesma que ten vostede, se que esa é a pregunta.
unha resposta moi galega, señor Borrego. A miña valoración é pésima, estou seguro que vostede non a comparte. Mire, hai varios efectos que ten a crise do COVID sobre a vida política. Evidentemente, vivimos unha situación moito máis tensa, notase, certo cabreo, e moitísimas consecuencias. Unha das consecuencias tamén que ten é que se esborrallaron os marcos, é unha especie como de momento de excepción no que antes se exixían certas cousas e agora deixan de exixirse. Aquí acaba de comentarse que non é tempo de políticas de participación, tampouco pode ser que non sexa tempo de políticas de cultura, pode ser que non sexa tempo de políticas ambientalistas, pode ser que non sexa tempo tampouco de políticas de deportes, porque, efectivamente, o COVID, coas súas restriccións, justifica todo, justifica ese campo revolto no que non facemos nada realmente porque non se pode facer. E este goberno, non vou ser apocalíptico, nin vou ser excesivamente severo no meu suizo, creo que este goberno se está valendo moito desta situación do COVID, porque creo que está axudándolle a tapar debilidades e a tapar cuestións que son clamorosamente mellorables. Unha desas cuestións clamorosamente mellorables son a folla de resultados do aeroporto de Alvedro. Para facer un exercicio de xustiza, señor Borrego, non se lle pode imputar a vostede toda a responsabilidade, é unha responsabilidade compartida, pero vou me dirixir ao goberno en xeral. Entón, vostedes herdaron unha situación moi boa, con un récord histórico de viaxeiros en Alvedro, con récord de crecemento nos anos anteriores, no 18 e no 17, e agora estamos vendo que Alvedro perde un terzo das súas liñas, das aerolíneas que participan nel, e un 60% dos destinos. Estamos falando que perdemos Bilbao, perdemos Málaga, perdemos Valencia, perdemos, sobre todo, tamén Londres. E que é o que estamos encontrando por parte do goberno? Pois un decálogo do que non hai que facer nestes casos, señor Borrego. En primeiro lugar, a verdade é que decir que o que pretendía facer o goberno anterior era ilegal, como no caso do acordo suscrito entre este representante, a Cámara de Comercio e a empresa Volotea, realmente ese tipo de cuestións caen por si soas, porque, de feito, non era ni moito menos ilegal, era un acordo que había que sustanciar noutra instancia. E, en segundo lugar, a mí sorprendeume moito a súa actitude respecto do acontecido con Vueling. Vueling dille a vostede que lle fai unha oferta pola cal reduce o 50% a aportación municipal e eles reducen o 50% a operativa, vostede, en contra do criterio do que estábamos ali aconsellándoos a favor dos intereses da cidade da Coruña, e isto creo que é algo que sempre intentei a vostede e a todos os representantes do seu goberno transmitirlles que podemos diferenciar os intereses da cidade dos intereses partidistas. Creo que non me tomou a palabra, seguiu para adiante e daría 15 días encontrouse con que Vueling nin tan siquiera lle mantiña esa oferta e automáticamente lle levantaba toda a operativa, levantaba o avión basado na Coruña e perdíamos un enlace difícil de recuperar, aseguro yo, como é o de Heathrow. E ante esta situación, cal é a súa resposta? A súa interpretación non é defender ante Vueling a Coruña, senón vostede obrou como representante de Vueling na Coruña. Vostede equivocou o seu rol. A vostede non lle pagamos para que nos diga que pensa Vueling da Coruña. A vostede pagamos para que vostede defenda ante Vueling os intereses da Coruña. E iso non foi o que fixo. E iso creo que é algo que objetivamente é responsabilidade únicamente súa. Como é responsabilidade deste goberno, e non únicamente súa, que que pasaron 18 meses despois da súa toma de posesión, non pecharan ningún só acordo, sexa como contrato, como convenio, como licitación, siquera, con ningunha aerolínea. Efectivamente, hai un criterio imposto nesta casa que non se poden facer convenios, pero pódense facer outro tipo de operacións. Vostedes teñen en branco o perfil do contratante do Consorcio de Turismo. 18 meses despois. Isto é absolutamente inaceptable. É responsabilidade súa. E o único que indica que hai un total desleixo, desinterese e incapacidade. Por lo tanto, poñas as pilas dunha vez, empecen a traballar e pedímoslle, remato, señora alcaldesa, que se precisan do Consello de que nos precedeu na súa mesma cargo con anterioridade, nós sabemos diferenciar os intereses da Coruña da liorta partidaria e aconsellaremoslo de boa fe.
E, polo tanto, se é preciso en algún momento que lle demos a nosa opinión sobre o que faga falta, pois aquí lle ofrecemos con absoluta cláusula de confidencialidade e de off the record, pois as nosas modestas opinión ao respecto. Pero xa lle digo, de momento, señor Borrego, o seu balance e o do seu goberno, porque xa digo que hai que ampliar a responsabilidade tamén a quen o precedeu, neste punto, pois deixa moito que desexar. Moitas grazas. Grazas, señora alcaldesa. Antes de nada, dicirlle que galego é ben orgulloso de selo, porque hai moitos anos, cando o teatro non se podía nin facer nas rúas nesa lingua, eu xa estaba por ali, e incluso con moitas veces os grises na porta, co cal encantado de respostarlle en galego. Ademais, cando despois a súa argumentación na pregunta pasa a ser o que ata a morte de Manolete, o sea, que o máis galego que vostede, que non sabemos nin se sube ou se baixa, pois non se pode ser, co cal dolle tamén a noraboa por selo. Mire, os datos, a evolución dos datos de Alvedro, que era a excusa pola cal vostede quería falar hoxe aquí. Os datos só serven precisamente para analizar unha situación, para saber se a situación é asumible ou é para corrixir cando van mal ou para favorecer cando van ben. Os datos que lle vou dar agora, non sei se tivo vostede tempo de ler a prensa, pero mire, 4.400 millóns Air France, 3.800 millóns IAG, 3.600 millóns Lufthansa, perdas nos 6 últimos meses. Apoios do Estado polo mesmo orden, 10.000 a Air France, 9.000 Lufthansa, 475 do rescate de Europa en España. Non sei se vostede é consciente disto. Entón, o que hai que facer con eses datos, sabendo que veñen provocados por unha escasa demanda provocada por unha situación de pandemia internacional que non só atinxe as dificultades de que a xente poida desplazarse polas pechas de fronteiras, cuarentenas, etc., sino tamén polo propio medo da xente, a pouca confianza que ten de momento nos aspectos de seguridade do propio sitio de viaxar. O que hai que facer con eses datos é plantexar posicionar esta cidade, este aeroporto, precisamente para cando se poidan facer as cousas con normalidade, que é o que está facendo este grupo de goberno, presidido pola nosa alcaldesa, desde o Consorcio de Turismo. Que é o que está facendo? Pois garantir que, polo menos, o contrato de Vueling se poida adiar ata o ano que ven. E se o ano que ven as condicións melloran, evidentemente xa teremos un soporte legal desde o que plantexar os voos que tiña Vueling no seu contrato orixinal. Pero o que tamén facemos é plantexar as licitacións inminentes, que sabe vostede que van sair en breve a través da Xunta do Goberno do Consorcio de Turismo, das outras rutas que favorecen esta cidade que son moi necesarias, a de Bilbao para a conexión despois co resto de Europa e a de Madrid. Pero que tamén facemos unha cuestión que se chama diálogo, que parece que aquí están nos acusando agora este grupo de goberno de que non se dialoga. Pois mire, dialógase de tal xeito que se buscan as fórmulas desde unha plena colaboración entre a intervención do Consorcio, a Secretaría, o propio concelleiro, a alcaldesa, a Cámara de Comercio e unha compañía aérea, para que dentro dun mes, se vostede quere facerme esta pregunta, igual lle respostemos que somos un dos poucos aeroportos do mundo que medrou un 50% as posibilidades de conexión co seu hub máis importante, que é Madrid neste momento, nunha situación terrorífica de pandemia. Co cal, eu, tomareime moi en serio, e agradezo o seu apoio que tomarei en serio precisamente para escoitar o que teñamos que escoitar. Eu son das persoas que pensa, como a nosa alcaldesa, que todo o que suma é bo, e así tereino en conta. Pero, por favor, non desvirtuemos a realidade e non me fagan aquí partícipe da morte de Manolete, porque vou ter que inmular mediante de todos os concelleiros e concelleiras no salón de plenos nunha situación que penso que non é culpa nin da Coruña, nin de España, sino dunha cousa que se chama COVID. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Borrego. Moitas grazas, señor Lema. Remata a quenda da Marea Atlántica. Turno para o Partido Popular. Primeira das súas preguntas. Sí, señor Rodríguez. Moitas gracias, señora alcaldesa. Que medidas adoptou e ten previsto adoptar o Goberno municipal para atopar solucións ás ocupacións ilegais na nosa cidade, onde aumentou o seu número nun 30% no primeiro semestre deste ano respecto ao pasado? Pois afrontar o tema con total responsabilidade, como lle explicarei na continuación da resposta. Ben, esperemos que así sexa. Traemos novamente hoxe ao pleno a problemática das ocupacións ilegais. Xa no anterior pleno tivemos ocasión de debater sobre as medidas legislativas que compete adoptar ao Goberno do Estado. Non houbo acordo, entre outras cousas, debido, por exemplo, ao voto en contra
do BNG, señor Jorquera. Na Deputación si saiu adiante esta mesma moción, pois como xa nos teñen acostumbrados, ali o BNG votou distinto que aquí. Eu xa non sei se nestes 500 metros que separan María Pita do Pazo Provincial haberá algún triángulo das Bermudas nacionalista e se perde nela a coherencia do voto, non sei. E, por certo, tamén lle digo, señor Jorquera, que efectivamente este grupo municipal leva 3 voceiros neste mandato. Estamos moi tranquilos e non nos preocupa en absoluto. E menos debería preocuparlle a vostede porque, como ben sabe, matemáticamente é imposible que eso lles poda ocorrer ao seu grupo. E tamén votou en contra a señora Martínez. Por primeira vez, señora Martínez, dende que forma parte desta corporación, votou o mes pasado vostede en contra dunha iniciativa a favor da defensa do dereito á propiedade e en contra da ocupación ilegal. Sei que son cousas da non adscripción. Pero, en todo caso, se preguntamos polas medidas que compete adoptar a este goberno municipal. No último ano temos debatido en varias ocasións sobre o deterioro progresivo da seguridade na nosa cidade. Fixémolos en alarmismos e temos mesmo adoptados diversos acordos, sempre co voto a favor do partido que goberna, señor Borrego, sempre co seu voto a favor, o 12 de setembro de 2019, o 3 de outubro de 2019, o 5 de marzo deste mesmo ano. Vostedes levantaron neste pleno a man a favor de obrigarse a unha maior presencia de policía local, incluindo o reforzo puntual de patrullas nas zonas de maior inseguridade, a actualizar e cumprir coas tasas máximas permitidas de reposición de policía local, a demandar da delegación do Goberno o reforzo das actuacións para garantir a seguridade, a convivencia e a cobertura total das prazas e incremento dos cadros de Policía Nacional, a convocar periódicamente con continuidade a Xunta Local de Seguridade, a recuperar a Policía de Barrio, unha demanda común en todos os barrios. Non castiguen a cidade só porque aquela boa idea fora do PP, rectifiquen e acertarán. E tamén se comprometeron a poñer en marcha no primeiro semestre de 2020 un plan de protección da convivencia e seguridade veciñal que sería elaborado con representación de todos os grupos políticos e tendo en conta a opinión de expertos na materia, incluindo, ademais, un informe de vivendas ocupadas indicando o tipo de ocupación. E que pasou neste tempo? Pois o que pasou é que Palavea segue a dar regularmente titulares, pero os puntos quentes non deixan de crecer. Mesmo o Colexio de Administradores de Fincas fala dun efecto chamada. Hai xa varios barrios, incluso, que lle discuten a Palavea a audiencia mesmo na televisión nacional, como é o caso da Falperra, porque sí, por estas cousas é polo que sae a Coruña na televisión. Palavea, que, por certo, tamén tivo a súa propia moción e, como non, tamén contou co seu voto en contra. Quizás, señores do Goberno, chegou xa o momento de que deixen de votar a favor de mocións que logo non teñen a máis mínima intención de cumprir e que están todas elas a dormir o soño dos sustos. E de toda esta folla de ruta acordada neste pleno, que ten feito o Concello? Pois o único que fixeron foi convocar hai escasamente 10 días unha xunta local de seguridade forzados pola explosión mediática da ocupación na Falperra, en a que acordaron, ollo, crear unha mesa de traballo na que analizarán de forma periódica as casuísticas do fenómeno da ocupación de vivendas, co fin de diferenciar aquelas apropiacións de vivendas que se producen por unha emerxencia social das que responden a outros perfis. Mire, van vostedes un ano tarde. Aquí teñen a proba. Vecinos da Falperra plantean formar patrullas ciudadanas contra los ocupas. O exemplo extremo do desamparo veciñal ante o desleixo e abandono das administracións na defensa e protección dos seus dereitos. Señora Rei, teñen que facer máis. Neste, como noutros problemas, non chega con vir aquí e levantar a man. Logo hai que facer. Hoxe preguntamos que fixeron, pero sobre todo preguntamos que van a facer. Os veciños de Palavea, Monte Alto, Peruleiro, Ronda de Nelle, Agra d'Orzán, a Zapateira, Os Mallos ou a Falperra, esperamos a súa resposta. Máis nada, moitas gracias. Gracias, señora alcaldesa. Independentemente a sorpresa dunha porcentaxe da que falan na pregunta, que non podemos certificar, pois non nos conta que tivese subido tanto nese nivel na Coruña, senón que houbo algúns casos que causaron certa alarma social polas posibles condutas de carácter delictivo conexas a elas, que se publicaron xa hai semanas. Os nosos datos son os que agora mesmo estamos actualizando cara a reunión que imos ter en breve, precisamente desa mesa, para falar das vivendas nas que nos consta que hai ou houbo recentemente casos de ocupación. Pero compre facer unha aclaración previamente, precisamente sobre o tema da ocupación de vivendas, que sendo unha posible actividade de alteración da seguridade cidadá ou posible delito de allanamiento de morada ou de usurpación de vivenda, que na cidade é competencia específica da Policía Nacional. A labor da Policía Local é de colaboración total e tamén de poder actuar en casos que se chaman quentes no momento propio da ocupación se detectan.
A policía local só ten esa competencia. Todo o que afecta a investigación, elaboración de atestados, petición de medidas judiciais e resolución de conflictos a través dos xulgados é competencia da Policía Nacional. Aclarado isto, e en concordancia coa vontade da nosa alcaldesa, xa antes de que este concelleiro que lles fala recibira delas competencias en seguridade cidadá e por solicitude do propio Concello da Coruña, se celebrou esa reunión precisamente coa subdelegación do Goberno, despois dunha serie delas preparando a mesma, na que se coincidiu en poñer en marcha unha mesa de traballo específica sobre a ocupación, na que se ten que incidir en diferentes aspectos desta problemática. O propio de garantir o que é a propiedade, a tranquilidade e a seguridade da poboación, pero tamén as diferentes afeccións a necesidades sociais posibles das persoas que se ven obrigadas a chegar a esta situación. A atención a posibles cuestións de menores nesas vivendas, ademais da problemática propia dos inmobles e do seu estado, dos inmobles que se ocupan. Así afronta este Goberno municipal a cuestión da ocupación, ofrecendo a nosa total colaboración e coordinación á subdelegación do Goberno, que é a que ten as competencias, e ademais poñéndonos a total disposición xuntando servicios sociais, xuntando mobilidade e edificación. Nun momento que, ademais, é moi complicado e que seguramente, por desgracia, non vexamos outra cousa que necesidades sociais por parte de moita xente que igual influen en que aumente este fenómeno de ocupación e que procuraremos, por suposto, que sexa coa maior seguridade da veciñanza, como se está reflectindo nas últimas semanas desde que certas actuacións xudiciais se levaron a cabo e parece ser que chegaron un pouco a convir unha maior convivencia entre os barrios que estaban afectados por un tipo destas ocupacións que lles falo. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, señor Borrego. Segunda pregunta do Partido Popular, señor Fernández Prado. Gracias, alcaldesa. ¿Qué valoración hace la alcaldesa de las inversiones para nuestra ciudad, incluidas en el proyecto de presupuestos generales del Estado para el año 2021? Señor Fernández Prado, permítame que lle conteste dicindo que millor que o que dispoñía o Partido Popular, pero non dabondo como nos gustaría a todos, porque sempre perseguimos máis. Ojalá estuveran os 100 millóns que dispoñía de máis o Partido Popular, 100 concretos. Ojalá foran os do 18, xa o dixen en 3 plenos deste mandato. Se ten tempo, que sempre remata vostede, que ten esa sorte, tranquilo, que xa tendrá tempo. 100 millóns. Xa lle dixen 3 veces, ojalá foran os do 2018, os asinábamos en branco, pero non é así. Lo preguntamos esto el otro día que había hecho la alcaldesa, no tuvimos contestación, hoy tampoco me la dará esta de aquí, pero ya lo vemos, al final ninguna gestión de la alcaldesa en estos meses, en estos años, en un tercio del mandato ya, un tercio del mandato. Pues creíamos que los 19 eran malos, pero estos se ve que son peores, ¿no? Es verdad que son los que más dinero de la historia tienen, pero los que menos dedican a nuestra ciudad. Y no me extraña que el delegado del Gobierno, que tanto le gusta hablar, se haya ido a Santiago a hacer la rueda de prensa 2 días después, porque aquí en Coruña poco tenía que contar de los presupuestos generales del Estado. Las inversiones no llegan si no se trabajan, es decir, no van a mandarle... Hay que ir allí. Si en vez de estar tanto tiempo intentando desgastar a la marea para captar nuevos, llegar a los 14, se dedicase a trabajar en Madrid, la alcaldesa, pues a lo mejor tendríamos alguna inversión. Yo no le quiero tanto al señor Lema como el señor Laje en estos meses, que ya digo, tiene mucho interés en generar distorsiones en el grupo de atrás, pero le dice que solo una pasarela en 7 años, para que veamos las diferencias. Le voy a decir solo algunos de las inversiones, señor Lema, en 7 años, para que no parezca que no conoce su ciudad. La fábrica de tabacos, 20 millones. En edificios en educación, 15 millones. 4 en el CEP de Novo Mesoiro, 1,3 en el Seo de la Guarda, 1,4 en Pardo Bazán. En el Paquito y la Marina, para peatonalizar, 14 millones. Lo que peatonalizó el Gobierno del PP no lo van a peatonalizar ni el Gobierno de la Marea ni este juntos. 100 millones en el Chuac. El Salamento Guía del Burgo, otros 100 millones. La tercera ronda, 90 millones. Los únicos que han comprometido dinero para Ciudad de las TIC, 5 millones este Gobierno. El Viviendas Ecofimático en construcción, el Centro Amizar, 6,5 millones en construcción, 12 millones al año servicios sociales, solo 7 de Risga, esos que luego el Ayuntamiento pone como suyo, 7 solo Risga. Bueno, el triple de inversión ejecutada en capítulo 6
que el ayuntamiento, 333 euros por habitante. Y ya que le gusta tanto hablar de la OSG, hablemos. La Xunta de la OSG ha puesto 38 millones de euros. 38. Es la partida más grande en cualquier ayuntamiento de cualquier cosa de cultura. 38 millones de euros. Por cierto, en un tercio del mandato, páseme la petición formal que hizo de lo que cree que se debe y hacemos las gestiones. Porque es bonito llegar aquí y utilizar esa coletilla todas las veces. Hoy mismo puede, por ejemplo, darle una vuelta a lo que podemos leer en el periódico sobre los 75.000 euros para la lírica, para la programación de lírica, mientras aumenta en todas las ciudades, en Valencia, en Sevilla, de millones de euros. Eso es como nos trata en la cultura. Por cierto, dice, en mayo hizo la Xunta de Galicia el primer plan directo de apoyo directo a la cultura y al ocio. 11 millones directos en mayo, directos a la gente, igual que el de hostelería, señor Villoslada. Entonces, no digan ayudas directas en mayo. Estamos ya con la segunda vuelta. Es decir, podemos comparar perfectamente las inversiones de unos y de otros, pero hay que ir a Madrid, hay que trabajar, porque no van a enviarnos las inversiones si no se trabajan, si no se gestionan. Y, señor Villoslada, el propio Adif ha dicho que quiere tener el proyecto para otoño del 21. Eso significa 6 meses más de licitación, que en el mejor de los casos la intermodal no se empieza a ejecutar, a gastar dinero hasta el verano del 22, en palabras de Adif. Entonces, que nos pinten este año lo que quieran en los presupuestos, que nos lo pinten. Pero hablamos, como la otra vez, de... Agora toca a min, señor Fernández Prado. Bueno, está ben. Non sei por onde quere que comence, porque, por un lado, tiña interés en falar co señor Lema, polo que vi. Só lle quero facer unha aclaración. Eu non perdo un minuto en ninguna labor de desgaste de ningún grupo, moito menos da Marea. Xa se desgastan eles solos, non necesitan que eu lles axude, vale? Entonces, non me atribuye a min méritos que eu non teño. Eso de entrada. Segundo, vostede falta a verdade. Falta a verdade gravemente, señor Fernández Prado, porque hai un incremento nas inversións. Suficiente? Non. Nos conformamos? Non. Pero incrementouse nun 48,1 con respecto ao orzamento do 2017, nun 24,6 con respecto ao orzamento do 2018. Inversións territorializadas na cidade. Señor Fernández Prado, quen desbloqueou a estación intermodal da Coruña? Vostedes? Señala para atrás? Non, tampouco, non. Desbloqueou-no a alcaldesa Inés Rei, o goberno municipal. No, estamos de acordo. Bueno, oiga, xa logramos algo hoxe, que hai que recoñezan que a estación intermodal da Coruña foi desbloqueada polo goberno municipal que dirixe a nosa alcaldesa. Moi ben, señor Fernández Prado, avanzamos. E a maiores, o goberno de España, que dice vostede que non hai inversións, dispón 50,5 millóns de euros para a estación intermodal. Non sei. Claro, eu podíalle falar de Alfonso Molina. Vostedes puxeron en todos os orzamentos. Ven vostede aquí a falar de pintar. É verdade que pinto moi mal. Pero mire, vostedes teñen que pintar moi ben. Pintaron todos os anos Alfonso Molina, tanto. Como elemento decorativo, fantástico. Por certo, a verdade que fixeron a máxima de Rajoy. Pasou, non manchou, tampouco limpou, perfecto. Aí quedou. Chegaron e se foron. Alfonso Molina non se lle tocou. Agora, nos orzamentos, puxérono todos os anos, señor Fernández Prado. Iso como cando poñían o ofimático, cantos anos. A residencia de maiores, cantos anos. Se o poden poñer no orzamento todas as veces que queiran. E, ao mellor, estaría ben que, como representantes públicos, nos fixéramos unha certa autocrítica colectiva, en vez de intentar facer o regate corto. O que é lamentable é que teña que ser ahora o goberno de Pedro Sánchez o que desbloquee a rexeneración da Ría do Burgo. Vostede fala de xestións da nosa alcaldesa? Aí o ten. A
a rexeneración da Ría do Burgo ou a estación intermodal son feitos. Non son cousiñas pintadas no papel, señor Fernández Prado. É suficiente? Non. Claro que non é. Queremos máis. Pero que veña aquí a falar da Orquesta Sinfónica de Galicia e que nos diga onde hai que pasar. Oiga, primeiro, é certo que vostede ao mellor non estaba nesos plenos, pero lle poden contar os seus compañeros. Aquí xa se votou. Eu non recordo se vostede estaba ou non. Votouse, votaron en contra. Sí. Non coñecen a factura do que lle debe a Xunta de Galicia a esta cidade no que se refire á Orquesta Sinfónica. Mañán mismo teñen unha comunicación ao Grupo Municipal do Partido Popular. Dixo vostede, non, pero acaba de dicir vostede que querían saber os datos para ofrecerse a facer as xestións. Como que non? Dixo que facían as xestións. Señor Fernández Prado, se vostede se ofreceu a facer as xestións diante da Xunta de Galicia, incluso pode facelas como deputado no Parlamento de Galicia, adiante, fagas. Como que non? Pero non lle parezca mal. Pero que quere dicir? Que non está de acordo en facer as xestións para conseguir que a Xunta lle pague a esta cidade o que lle debe? Bueno, ten que aclararse. Vai a facer a xestión ou non? Que hai unha débeda indiscutible, señor Fernández Prado. Polo tanto, vayamos conxuntamente da man da alcaldesa, con vostede, ca señora Gallego, a pedirlle ao goberno galego que cumpla. Vostede está de acordo? Bueno, pois que lle deben á cidade non hai dúbida. Agora, pódense poñer do lado da cidade ou do lado do Partido Popular. Moitas grazas. Sí. Señor alcaldesa, quería por una imprecisión que me está poniendo unas palabras en mi boca que yo no he dicho. Yo le he pedido al señor Laje que me dé su petición, la que ha hecho de esos fondos. Él, a la Xunta de Galicia. Eso fue lo que yo dije. Señor Fernández, señor, silencio. No, a ver, señor Fernández, la petición formal. A ver, se ha hecho... a ver un momento, que chega unha hora que xa se revolucionan. Vostede xa fixo a pregunta, xa as xestións, a Orquesta Sinfónica, e o señor Laje lle respondeu. Sabe que remata o goberno e non hai contrapregunta. Que non hai contrapregunta. Si no, te pregunta, que non poñan na miña boca as cousas que non dixen. Vale, señor Fernández Prado. Bueno, mire, a ver, vale. Señor Fernández Prado, non ten o micro encendido, non se lle escoita. Entón, mellor non faga pregunta e vostede non mande a comunicación ao Grupo Popular porque non a queren. Ben. Terceira pregunta do Partido Popular. Que pasou? Señora Gallego. Sí, muchas gracias. ¿Tiene previsto el Gobierno municipal bajar el impuesto de bienes inmuebles después de la subida del 3% en el año 2020 y también otros impuestos municipales y así ayudar a las economías familiares en estos momentos de crisis socioeconómica? Señora Gallego, o Goberno municipal que dirixe a nosa alcaldesa ten entre os obxectivos irrenunciables contribuir á redistribución da riqueza apoiando máis a quen menos ten, buscando unha sociedade máis xusta e, polo tanto, sempre facendo o millor no que se refire aos impostos e ás tasas municipais. Bueno, antes de entrar en este tema que nos parece de suma importancia, solamente decirle que está muy bien reclamar, pero mire, el Teatro Real Madrileño sube el Estado la aportación de 9 a 12 millones, 2021. ¿Sabe cuánto le da la temporada lírica? 75.000 euros, sencillamente. Bueno, el Grupo Popular exige un plan de rescate fiscal que incluya una rebaja de impuestos municipales para 2021, para ayudar a los coruñeses en un momento muy delicado a nivel social y económico. Toca bajar impuestos en un momento como el actual, como pretende la Xunta y la mayoría de los gobiernos europeos, y no subirlos como pretende el Gobierno del Estado. Hay que ayudar a las familias y a los trabajadores y no ahogarles con más recaudación. En el pleno anterior, el señor Laje manifestó su intención de negociar unas ordenanzas fiscales, pero no queremos una operación de maquillaje, queremos que se note en los bolsillos de los coruñeses, una bajada de impuestos real, es decir, un plan de rescate fiscal. Solicitamos que se baje el IBI, que este año subieron un 3%, y que afecta a comerciantes, a hosteleros, a autónomos, parados, pensionistas, a todos. Hay que bajar el impuesto de circulación, que ayudaría de manera especial a taxistas y transportistas de nuestra ciudad.
Pero vamos contra reloj, porque estos cambios tendrían que estar aprobados definitivamente antes del 1 de enero para que pudiesen entrar en vigor. Estas rebajas ayudarían a muchísimos coruñeses porque casi todas las familias les llega uno de estos dos recibos, o algunas los dos. Además, el IBI se puede bajar un 10% desde 2015, a lo que la Marea siempre se negó, a pesar de que votó a favor en otras ciudades, y el Partido Socialista este año subió un 3%, por lo que hay margen para hacer una buena rebaja que ayude a miles de coruñeses. El Partido Popular pide también una rebaja en determinadas tasas que ayuden a las familias que lo están pasando mal y a los autónomos, hosteleros, comerciantes y otros sectores que se encuentran en una situación límite por la pandemia. Es necesario adoptar medidas para ampliar las bonificaciones y exenciones en tasas como la del agua, basura, deportes, cultura o servicios sociales que permitan un alivio económico a personas que sufren un descenso de sus ingresos, bien porque están en paro, en ERTE o porque han tenido que cerrar sus negocios o han disminuido sus ingresos de manera significativa. Eximir a hosteleros de las tasas de terraza, basura o agua mientras permanecen cerrados es una exigencia irrenunciable para nosotros. No pueden pagar mientras permanecen cerrados o su actividad económica se ha visto reducida de manera considerable. Están en una situación crítica. Toca bajar impuestos, como se hace en toda Europa, como pretende hacer la Xunta de Galicia, como se hace en ciudades como Madrid o Zaragoza, por ejemplo, gobernadas por el Partido Popular, no como hace el Gobierno de Sánchez, que se niega a bajar el IVA de las mascarillas, que debe considerar artículo de lujo, a pesar de ser de uso obligatorio e imprescindible, o el de las peluquerías o el del turismo. Cobra la cuota de autónomos ahora y con efectos retroactivos. Sube el diésel a taxistas, transportistas, etcétera. Hasta los refrescos, porque debe ser que los beben los ricos. Un momento como este jamás se ha vivido, no tiene comparación con ninguna crisis anterior, hay que ayudar. En cuanto a la intermodal y a la Ría del Burgo, obviamente, no le voy a decir quién lo desbloqueó, la Xunta de Galicia. Muchas gracias. Gracias, señora alcaldesa. Señora Gallego, vostede dice o que ten que decir, normal, ten que defender o seu espacio, só faltaría. Non vai a decir que o fixo o goberno de Pedro Sánchez, que xa sei que non o vai a decir, o cal non quere decir que non sexa o que pasou. E tampouco pasa nada porque o recoñezan, porque é un feito obxectivo. Nos impostos, sabe que non coincidimos en termos xerais na política fiscal. Gracias aos impostos e a redistribución se consiguen ter unha serie de servicios. Entre outras cousas, as prestacións que se están incorporando ano tras ano é posible por unha política fiscal determinada. Hai unha serie de ingresos que non poden disminuir, señora Gallego. Sen impostos non habería Presco, non habería escolas infantís gratuitas, non habería servicios sociais dignos, non habería programación cultural, non habería infraestructuras, non habería unha serie de servicios que presta o Concello día a día. Polo tanto, entendo que pode quedar moi ben para un titular decir que piden que se baixe impostos. Sin impostos, diríalle que ten pouco sentido o propio Estado moderno dende fai moitos anos. Que sucede? Que vostede introduce comparativas. Eu gustaríame que nesta deliberación, neste diálogo constructivo, entendera que o noso Concello está no posto 32 das 52 capitales de provincia de España en recadación de IBI por habitante. No posto 32. Está moi por debaixo da media de todo o Estado. Podo darlle os datos, as cifras, a relación. Esta lista de recaudación por habitante, sabe quen a lidera? Madrid. Claro, bueno, non sei. Vostedes son os adalides de baixar os impostos. 440 anos por veciño e ano. Non creo que en Madrid goberne a extrema esquerda, nin ningún fenómeno populista de nova creación. Non. Bueno, en Galicia, quere que collamos os datos de Galicia? Seguro que vostede o sabe, porque vostede podemos discrepar. Hombre, a ver, non a vou a propoñer para a beatificación, eso xa o sabe. Ata aí non chego. Non yo quixen decir antes ao señor Jorquera que non se trata de si el quere ou non quere.
É dicir, non ten que manifestar se está de acordo. O que pasa é que como a señora alcaldesa me reprende para que non entre no santoral, como ben me recordaba un compañeiro, señor Jorquera, pode ser proposto, non necesita asumir a proposta. É proposto, despois beatifican ou non o beatifican. No caso da señora Gallego non a vamos a propoñer, pero ten que saber que das 7 cidades galegas somos a terceira co tipo impositivo máis baixo, señora Gallego. Podemos falar de como utilizar os impostos, de como modificar o orzamento. Espero que sexamos capaces de chegar a acordos, pero o que non nos podemos poñer de acordos é en ter menos ingresos. Fáganos propostas para ter máis ingresos, ou incluso para utilizalos mellor, pero non para ter menos recursos. Presión fiscal, a terceira cidade de Galicia pola cola, é dicir, por debaixo das últimas. Na media española, non, moi por debaixo da media. Bueno, sabe que non vimos a propoñer unha subida de impostos, pero ter menos recursos a día de hoxe faría inviable unha boa parte dos servicios municipales que prestamos. Eu creo que hai que buscar un equilibrio e, sobre todo, non caer na demagoxia, porque é moi fácil dicirlle á xente que o mellor sería que non pagara impostos, pero a continuación hai que explicarlle que o seu centro de saúde, o hospital, o colexio do seu fillo, da súa filla, os servicios municipales se pagan con impostos. E eu creo que cando se fai iso, se fai política da boa. E cando se fai outro tipo de política, se fai política menos boa, que é unha política moito máis demagóxica. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas. Ben, ata aquí as preguntas orais. Pasamos, están as preguntas de resposta escrita que serán enviadas antes do próximo pleno. Pasamos aos rogos orais, 4 do BNG, 8 da Marea Atlántica e 8 do Partido Popular. Comeza o Bloque Nacionalista Galego cos rogos orais. Sí, grazas, señora alcaldesa. O Grupo Municipal do BNG realiza o seguinte rogo: que o Goberno local promova os trámites precisos para que o Concello da Coruña se converta en mecenas da Fundación Rosalía de Castro e así axudar o mantemento da Casa de Rosalía e na promoción e difusión do legado da familia Murguía Castro e nomeadamente de Rosalía de Castro como autora universal da literatura galega. Froito da automatización levada a cabo no Observatorio da Coruña, xa non se precisan para o desenvolvemento do seu labor os terreos situados na súa contorna e as instalacións ali existentes, agás algúns aparellos de medición que só precisan dun pequeno espazo de protección. Dase a circunstancia, ademais, de que estes terreos, dos que antes disfrutaba a veciñanza, están pechados ao acceso de veciños e veciñas dende o inicio da pandemia. Entre os acordos suscritos entre os grupos municipais do PSDG, PSOE e o BNG figuraba o de iniciar as negociacións co Goberno do Estado para demandar a cesión dos terreos do Observatorio imprescindíveis para dotar dun parque ao barrio da Agra do Orzán. En consecuencia, o Grupo Municipal do BNG realiza o seguinte rogo: que o Goberno Municipal demande do Goberno do Estado a apertura á veciñanza dos terreos do Observatorio e a súa cesión á cidade imprescindíveis para dotar dun parque ao barrio da Agra do Orzán. O estado da estación de autobuses da Coruña é auténticamente lamentável. É frecuente que non funcionen as escadas mecánicas que comunican a terminal coas dársenas nas que se atopan as plataformas de saída e chegada dos autobuses. En numerosas ocasións non funciona o panel luminoso que informa das súas saídas e chegadas. O alumeamento en algunhas zonas é insuficiente e, en xeral, a instalación presenta importantes déficits de limpeza e mantemento. Esta situación provoca grandes incomodidades ás persoas usuarias, xera, sobre todo no horario nocturno, sensación de inseguridade e proxecta unha imaxe deplorável dunha das portas de entrada á nosa cidade. A proxectada nova estación de autobuses na futura intermodal non pode inhibir o Concello da Coruña de asegurar un acaído mantemento da actual estación. En consecuencia, o Grupo Municipal do BNG realiza o seguinte rogo: que o Goberno Municipal adopte as medidas necesarias para asegurar o acaído mantemento da actual estación de autobuses ante as graves deficiencias e a deterioración que presentan as súas instalacións. O Grupo Municipal do BNG aposta por un novo modelo de mobilidade no que, aparte de fomentar o uso do transporte público e a mobilidade peonil, teña tamén protagonismo o uso da bicicleta. Por ese motivo, somos partidarios da extensión do carril bici. Porén, os carrís bici existentes na nosa cidade presentan moitas deficiencias no que atinxe a seguridade.
Este é o caso do traxecto que discorre pola rúa Ramón y Cajal. En grande parte do seu itinerario, e sobre todo no treito comprendido entre os cruzamentos de Ramón y Cajal coas rúas Alcalde Marchés e Avenida de Oza, o pavimento está nun estado deplorável co conseguinte risco para as persoas ciclistas. En consecuencia, o Grupo Municipal do BNG realiza o seguinte rogo: que o Goberno Municipal desenvolva as actuacións necesarias para corrixir os déficits de seguridade existentes nos carrís bici da cidade e, en particular, proceda á reparación do carril bici existente na rúa Ramón y Cajal. Moitas grazas ao Bloque Nacionalista Galego. Turno para a Marea Atlántica. A xestión do Presco, o plan impulsado por unanimidade por todos os grupos municipais para facerlle fronte aos efectos sociais e económicos da pandemia, falla coa cultura e está a fallar sobre todo coa música. Un sector con centos de coruñeses e coruñesas detrás que están a ter dificultades para chegar a fin de mes e desenvolver con normalidade o seu oficio. Ante esta situación, o Goberno de Inés Rei, que ademais é a responsable directa da xestión das políticas culturais da cidade, está a mostrar unha falta de previsión verdadeiramente abraiante, como se descoñecese que na Coruña no outono adoita chover. Consecuencia, fin de semana tras fin de semana, cancelacións e aprazamentos de concertos na véspera ou no propio día de actuación, sen a debida consideración xa non só para o público, senón para os artistas e as artistas e os seus equipos. Por todo o anterior, formúlase o seguinte rogo: que a alcaldesa, como responsable directa de Cultura, estableza criterios claros, rigorosos e públicos para a cancelación ou aprazamento de concertos e dispoña a maior brevidade alternativas que permitan manter a programación en caso de que a meteoroloxía non acompañe. O seguinte rogo 51143 retirámolo, posto que está actualizado nun máis adiante. A situación actual da Banda Municipal de Música non é dende logo a que merece unha institución da súa calidade, cos seus máis de 70 anos de historia, compromiso e servizo público na cidade da Coruña. A precariedade que se arrastra dende máis dunha década súmanse nos últimos 15 meses os problemas causados polo que o propio colectivo cualificaba nun comunicado como apatía ou incapacidade do goberno local. A cancelación de 2 concertos previstos para o mes de setembro por falta de persoal puxo en evidencia a gravidade da situación e a urxencia de dar resposta ás demandas da formación que precisa máis persoal, tanto artístico como administrativo, e un horizonte a curto, medio e longo prazo. A fallida convocatoria por segunda vez en 6 meses para a cobertura da praza de dirección impide que a banda municipal poida dispor dun proxecto e garantías de estabilidade, condicións dignas para traballar e un modelo de xestión acaído ás singularidades dunha banda municipal da súa envergadura. Existe o risco, ademais, de que a sucesión de intentos por relevar a Juan José Ocón disuadan a eventuais candidatos ou candidatas á praza e provoquen un certo desprestixio inmerecido da banda. Por todo o anterior, formúlase o seguinte rogo: urximos a alcaldesa, como nova responsable da área de cultura, a reunirse canto antes co conxunto da Banda Municipal de Música, a abordar as súas necesidades e a garantir a cobertura a maior urxencia de acordo co colectivo dentro do marco previsto pola lei da praza vacante de dirección. O CEI María Pita leva meses solicitando que se atendan as necesidades do seu colexio. O acordo orzamentario 2021 asinado entre a Marea Atlántica e o PSDG-PSOE incluía unha partida específica para atender as obras pendentes neste centro de ensino público. Por isto, rogo que o Goberno Municipal cumpra o acordo asinado coa Marea Atlántica e inicie a licitación a maior brevidade das obras pendentes no CEI María Pita. A xestión do Presco da Coruña, un plan aprobado por unanimidade por todos os grupos municipais para facerlle fronte aos efectos sociais e económicos da pandemia, está a ser deficiente. Tras case 4 meses sen convocar a comisión de seguimento nin facilitarlle a oposición ningunha información sobre o estado en que se atopa a tramitación deste importante paquete de axudas, a semana pasada coñecemos os primeiros datos. Algúns son verdadeiramente dramáticos. Só o 2,8% das case 4.000 axudas directas solicitadas polo comercio de proximidade ás pequenas empresas da cidade e ás persoas autónomas estaban efectivamente concedidas e pagadas. Se chegan tarde, as axudas non cumprirán a súa función. Se chegan tarde, xa non servirán para evitar que algúns establecementos baixen definitivamente a persiana, como por desgraza está a acontecer. As novas restriccións decretadas nos últimos días a causa da gravidade que está a adquirir a segunda vaga da COVID-19 volven poñer contra as cordas a economía local, especialmente aos seus axentes máis vulnerables. Por todo o anterior, formúlase o seguinte rogo. Rogamos ao Goberno Municipal que tome urxentemente as medidas necesarias para axilizar a tramitación e resolución das axudas directas do Presco antes de que sexa demasiado tarde.
No último pleno, dúas persoas, concretamente dos traballadores do equipamento deportivo de San Diego, que fixeran correctamente a solicitude para intervir no escano cidadá co obxectivo de trasladar directamente a situación laboral na que se atopan, tiveron que desistir en participar porque foron informados erróneamente do horario no que lles correspondería intervir. E non é a primeira vez que acontece. Como é sabido, e mentres non se reforme o Regulamento Orgánico de Participación Cidadá, o escano cidadá terá lugar sempre a rematada a sesión do Pleno. Unha vez coñecida a orde do día do Pleno, é sinxelo estimar aproximadamente o momento de intervención do escano. Por iso, consideramos fundamental que, dende todas as instancias do Concello, se coñeza o funcionamento do escano cidadá e exista un procedimento interno claro para a comunicación do seu funcionamento entre a veciñanza. Por iso rogo que o Goberno Municipal resolva canto antes os erros que se están producindo últimamente no funcionamento do escano cidadá e na comunicación do seu uso á veciñanza. E, ademais de regular e ampliar as posibilidades do teletraballo, tal e como vimos insistindo dende fai meses, é fundamental garantir que todos os órganos colexiados, comisións, plenos, etc., podan funcionar tamén telematicamente para salvagardar o funcionamento democrático das institucións no caso de recrudecemento da emerxencia sanitaria, tal e como xa acontece na maioría dos concellos e administracións públicas. A pandemia da COVID obríganos como administracións públicas a estar preparados para todas as contingencias derivadas da pandemia e dos sucesivos rebrotes, co obxectivo de que o Concello continúe funcionando e atendendo a veciñanza con normalidade. Por iso rogo que o Goberno Municipal habilite o funcionamento telemático de todos os órganos colexiados, nomeadamente comisións e plenos a maior brevidade. Grazas. O pasado 7 de setembro finalizou o prazo para a presentación de solicitudes a convocatoria de axudas de creación artística incluída no Presco. Mais alá da calidade da convocatoria, que segue a ser francamente mellorable, o máis preocupante agora é a súa tramitación. A 2 de novembro, case 2 meses despois, 3 dende que se lanzou o chamado ás posibles persoas beneficiarias, segue sen resolverse. E o que é peor, o Goberno local non conta con facelo antes do mes de decembro. Tal e como figuran as bases da convocatoria, estas axudas, erróneamente denominadas bolsas na comunicación pública do Concello, posto que dificilmente se pode denominar bolsa unha axuda que exclúe explícitamente que as persoas beneficiarias vexan remunerado o seu traballo, teñen como período de referencia o ano 2020, entre o 1 de xaneiro e o 31 de decembro. Agardamos que a tardía resolución destas axudas non provoque problemas a quen as reciba. Por todo o anterior, formúlase o seguinte rogo. Rogamos á alcaldesa, responsable da área de cultura, que axilice a tramitación das axudas de creación artística e publique canto antes a relación de persoas beneficiarias, a fin de non prexudicalas pola premura coa que terán que executar e xustificar o gasto. Moitas grazas ao Grupo da Marea Atlántica. Turno para o Partido Popular. La recogida de residuos en la ciudad es una reclamación reiterada por parte de toda la ciudadanía. En muchos barrios, la planificación de contenedores y el plazo de recogida no se ajustan a sus necesidades, produciéndose por eso una imagen perjudicial para la ciudad y el malestar de los vecinos que ven cómo los residuos exceden a la capacidad de los contenedores y se dispersan por el entorno de los mismos. Concretamente, en el Paseo de los Puentes, a la altura del número 18, el contenedor amarillo para residuos inorgánicos se colapsa rápidamente. Hablamos de primera hora de la mañana, debido a que las especialidades pediátricas que están allí situadas tiran todos sus residuos en repetidas ocasiones durante la mañana, por lo que alrededor de la 1 del mediodía los contenedores ya están saturados. Por tanto, ruego que por parte del Concello se atienda a las quejas reiteradas de estos vecinos y se adopten las medidas necesarias para ajustar el número y capacidad de los contenedores requeridos o para limitar el horario de llenado de los contenedores de las especialidades pediátricas, garantizando así la adecuada imagen de la ciudad y preservando y cuidando de la limpieza de la zona. Desde hace algunos años, los vecinos del barrio del Birloque, especialmente los de la avenida de Glasgow, vienen solicitando más presencia policial, con el objeto de atajar el terrible problema del tráfico de drogas, de la venta de mercancías robadas en el barrio. Estas actividades se producen reiteradamente a la altura de la Asociación de Vecinos de la avenida de Glasgow. Frente al edificio hay una fuente y unos bancos, donde los grupos se dedican al trapicheo de droga, a la venta de chatarra y objetos robados. Además de esto, amenazan constantemente a los vecinos que sufren por su seguridad y la de sus familias. Por tanto, ruego que por parte del Concello se atienda a las demandas reiteradas en cuanto a la necesidad de aumentar la presencia policial en la zona y simultáneamente se solicita sean retirados tanto la fuente como los bancos para no facilitar la estancia de estas personas en la zona.
Gracias, señora alcaldesa. Tendo en conta que unha das competencias municipais é de prestar unha maior e mellor servizo aos cidadáns en canto ao mantemento de rúas, prazas e lugares de interés da cidade, e tendo en conta que un dos espazos máis relevantes e de promoción da cidade e símbolo de todos os coruñeses é a Torre de Hércules, rogo que o Goberno municipal, despois de máis dun ano e medio de mandato, faga dunha vez as labores de ornato, limpeza e, sobre todo, de mantemento dos arredores da zona de Torre de Hércules, donde a limpeza das zonas verdes, o deterioro dos elementos estruturais e dos de sinalización son numerosos, o que mostra unha preocupante deixadez no coidado do noso patrimonio. Se adxunta tamén documentación gráfica da mesmo. Tendo en conta que unha das competencias municipais é de prestar unha maior e mellor servizo aos cidadáns en canto ao mantemento de rúas, prazas e lugares de interés da cidade, e tendo en conta que tamén é importante o estado do firme das rúas, garantir a accesibilidade das aceras e asegurar os servizos da limpeza e recollida de lixo, rogo que o Goberno municipal corrixa as deficiencias descritas ca maior brevedade posible nas rúas San Antonio, Touro, Valencia e Santa Cecilia, todas elas nun barrio emblemático e actualmente abandonado como é o de Monte Alto. Ademais, solicitamos o estudo por parte dos servizos correspondentes da memoria valorada sobre a colocación de escaleiras mecánicas na rúa Santa Cecilia, segundo solicitado por un sector da poboación con problemas de mobilidade. Tendo en conta que unha das competencias municipais en materia de deportes é a promoción da actividade deportiva, a xestión dos usos deportivos das instalacións deportivas municipais, xa que son os principais xestores dos servizos públicos debido a dous feitos: o grado de proximidade e o maior coñecemento do uso das instalacións deportivas. Rogo a este Goberno municipal realice labores de mantemento e estude o posible cambio do céspede artificial ubicado na grela, chamado Campo Rodrigo García Vizoso ou Grela 1, o cal presenta síntomas de falta de mantemento o que perxudica o xogo para entidades deportivas que utilizan dita instalación, como son falta de rego, falta de pasada de cepillo ou nula limpeza do caucho sobrante, o que propicia un acortamento da vida útil do mesmo. E, por último, tendo en conta que unha das competencias municipais en materia de deportes é a promoción da actividade deportiva, desenvolver programas xerais do deporte mediante a colaboración con outras administracións, xestionar e manter instalacións onde a súa xestión lle sexa cedida e velar pola utilización das instalacións deportivas, rogo a este Goberno municipal tome medidas urxentes para que o paradeportista e medallista mundial Jairo Salgueiro Montero, atleta dun clube coruñés e deportista galego de alto nivel, utilice as pistas de atletismo da Universidade de Coruña para entrenar os luns, mércores e xoves dende as 18 horas hasta as 20 e 30 horas, xa que necesita o foso de salto para entrenar a proba de salto de longitude, con ocasión do próximo Campeonato Europeo. Ao non ter resposta por parte do Goberno municipal, exiximos a inmediata solución para que sexa tratado en igualdade de condicións. Moitas gracias, señora alcaldesa. Remato eu. O barrio de Palavea adolece cada vez máis, como moitos outros barrios da cidade, de prazas de aparcamento. Prazas eliminadas por parte do Executivo Municipal que actúa sen consenso nin diálogo coa veciñanza na implantación de actuacións puntuais que non só carecen do respaldo cidadán, senón que acaban por prexudicar o colectivo veciñal. É por iso que rogo que ante as numerosas queixas presentadas ante a Asociación de Veciños da zona revertan a actuación recentemente acometida na praza de Padre Busto e restitúan as preto de 10 prazas de aparcamento eliminadas. A petición ven acompañada de material fotográfico. A Corporación do Concello da Coruña apoiou en xuño por unanimidade a creación da Mesa de Hostelería e a
convocatoria da Mesa do Comercio, coa presenza de todos os grupos municipais nas dúas mesas, co fin de traballar conxuntamente cos sectores ante a situación xerada pola crise, co único obxectivo de adoptar e atopar as mellores fórmulas de traballo para revertela. E por iso que, tendo en conta a dureza da situación actual e tras máis de 6 meses, rogo encarecidamente que se cree a Mesa de Hostelería, que se convoque a Mesa de Comercio e que se invite aos grupos a unha representación de todos os grupos políticos representados nesta Cámara. Moitas grazas. Ben, moitas grazas ao Grupo Popular. Os rogos escritos xa constan e remata, polo tanto, a sesión deste pleno ordinario. Unha vez máis, moitas grazas a todos e a todas pola súa participación e debate. Imos xa co escano cidadán. Dona María José Castelo Sánchez. Boa tarde, señora Castelo. Benvida ao Concello a este pleno para o escano cidadán. Ten 4 minutos, aínda que son laxa nos tempos. Vale, hola, buenas tardes. Facer a foto cando queira. Vengo como presidenta de la Asociación de Vecinos del Birloque San Cristóbal das Viñas. Quiero exponer ante esta corporación municipal, a través de la oportunidad que me brinda el escaño ciudadano, la situación de abandono en la que se encuentra mi barrio. Desde hace años estamos sufriendo el incremento de trapicheo de drogas y objetos robados, lo que está generando un aumento importante de inseguridad ciudadana en el barrio. Lo hemos denunciado en reiteradas ocasiones, pero se ha hecho caso omiso a estas denuncias. Los vecinos aún tenemos en nuestra memoria las patrullas ciudadanas que creamos hace años para erradicar la venta y trapicheo de drogas que truncaba la vida de los jóvenes de nuestro barrio y generaba una gran inseguridad. Creíamos que quedaría como parte de la historia de nuestro barrio, pero cada día vemos más cercano el día en que los vecinos volvamos a formar patrullas para preservar la seguridad de nuestro barrio ante la pasividad reiterada de las autoridades competentes. Señora alcaldesa, nuestro barrio sufre un grave abandono y deterioro en los espacios públicos. Falta de limpieza y mantenimiento de las zonas ajardinadas, algunas llenas de basura, como la zona que rodea el pabellón polideportivo. Las áreas privadas ajardinadas del barrio están más cuidadas que las públicas. Los vecinos del Birloque damos ejemplo al ayuntamiento con el mantenimiento. Los pasos de peatones casi no se distinguen en la calzada, debido a la poca pintura que poseen en la actualidad, y por encima presentan numerosos baches que, según las condiciones climáticas, se convierten en improvisadas piscinas. Las rotondas están mal señalizadas e iluminadas, lo que hace que día tras día los coches suban por encima de las mismas. Los contenedores de basura presentan numerosos desperfectos, lo que ocasiona que los residuos queden en la vía pública. El barrio está lleno de baches. Llevamos años sin ver una máquina por lo menos lo rebachee. Necesitamos una marquesina para la parada de bus de Achave. Ya es una demanda histórica. Llevamos años sin que se poden los árboles. En algunas zonas dificultan el paso de los vecinos y ocultan señales varias. Demandamos la reposición de farolas que se encuentran oxidadas y que representan un peligro para los vecinos. El local municipal, que en la actualidad alberga a la Asociación de Vecinos del Viña, la Asociación Cultural Diapasón, Agalure y la Asociación de Vecinos Birloque San Cristóbal das Viñas, presenta múltiples deficiencias, como grietas en las paredes, humedades, deterioro del mobiliario por la humedad, lo que hace que el desarrollo de las actividades en su interior no se realice en las condiciones adecuadas. Es insalubre. El barrio, señora alcaldesa, tiene múltiples necesidades, como la creación de un espacio de esparcimiento para los niños a partir de 10 años, ya que el único parque infantil existente es para niños pequeños, o la instalación de una barandilla en el cruce semafórico de Salgado Torres. Desde la acera presenta grave peligro para los viandantes por el desnivel que hay. Necesitamos también que se tomen las medidas oportunas por parte del Ayuntamiento para solucionar el estado de abandono
que presentan varios solares que han quedado vallados sin urbanizar y se encuentran llenos de maleza, con la insalubridad e inseguridad que ello genera. Reclamamos un plan integral de actuación para Someso por las múltiples deficiencias y problemáticas que presentan, deterioro, calzadas, falta de seguridad viaria, problemas de movilidad, etcétera, tras años de abandono. Los vecinos del Birloque también tenemos necesidades culturales, como el resto de los vecinos de la ciudad. El Ayuntamiento ignora al barrio y a sus vecinos en su programación cultural. Señora alcaldesa, recuerde que la ciudad de La Coruña tiene un barrio llamado Birloque, en el que sus vecinos requieren la misma atención que los del Ensanche, Rosales o Novo Mesoiro, por citar alguno. Los vecinos del Birloque nos sentimos orgullosos de formar parte de la gran ciudad que es A Coruña, a pesar de que sus dirigentes ignoren reiteradamente el barrio y a sus vecinos. Muchas gracias. Moitas grazas a vostedes, señora Castelo. Vai responder por parte do Goberno municipal. Sí. Sí, si quere, sí, porque lle vai contestar brevemente a concelleira de Barrios, a señora Cabanas. Sí. Gracias. Muchas gracias, señora alcaldesa. Buenas tardes, yo me llamo Diana, soy la concejala de Barrios y, en primer lugar, quería darle las gracias, María José, por su intervención en este pleno como representante de la Asociación de Vecinos Birloque San Cristóbal das Viñas, haciendo uso de esta herramienta que es el escaño ciudadano para así poner voz poner voz a las demandas y necesidades de los vecinos y vecinas de A Coruña. Bueno, para empezar, también me gustaría informarle sobre algunas actuaciones que se han venido realizando y continuarán en los próximos meses en su barrio. Por ejemplo, se ha ampliado y ha mejorado el parque infantil, se han asfaltado varias calles y en breve se ejecutará la conexión peatonal con Pocomaco. Por otra parte, informarle también de que se va a reformar el centro vecinal Los Anxos, supongo que lo conocerá, un proyecto consensuado con la Federación de Asociaciones de Vecinos, adaptándolo a sus necesidades, ya que tienen allí su local social, que va a contar también con un aula de informática y diferentes espacios en torno a los cuales pretendemos que se cohesione la convivencia en el barrio. Un proyecto con cargo a fondos EDUSI y que va a funcionar como un auténtico centro cívico-social que puede también ser el espacio de esparcimiento ese que nos comentaba hace unos instantes. Anunciarle también que en breve la nueva empresa de limpieza realizará una actuación profunda en la zona y además los técnicos de medio ambiente están evaluando el estado de las parcelas de titularidad municipal para proceder a su mejora integral. Y respecto a las privadas, que también nos hablaba, en este último año se ha requerido a todos los propietarios para que realicen una limpieza a la mayor brevedad. Si bien algunas ya serán objeto de actuación en unos días por vía de ejecución subsidiaria ante la ausencia de respuesta por parte de sus propietarios. Me consta también que Seguridad Ciudadana está tomando nota y actuará sobre esas demandas que comentaba al principio. Finalmente, transmitirle que desde este Gobierno municipal hemos puesto en marcha recientemente una herramienta de interlocución directa y a pie de calle para cubrir toda la ciudad, llevando a cabo visitas todos los viernes a diferentes barrios para hablar con las asociaciones de vecinos como la suya, con los representantes de comercios, visitando los mercados, la hostelería, para escuchar y atender de primera mano, como viene haciendo usted aquí, las necesidades y demandas de los ciudadanos y ciudadanas y poder así trasladar sus sugerencias y reclamaciones a las distintas áreas, porque realmente nos plantea una problemática que afecta a muchas áreas de gobierno. Ahora tomamos nota de las peticiones que nos acaba de exponer en este pleno y próximamente le comunicaremos a su asociación de vecinos y a usted misma la visita que vamos a llevar a cabo al Birloque. Me gustaría que usted pudiese acompañarnos, visitar el barrio, ver en primera persona todas esas demandas y esa problemática que nos está contando aquí y así buscar la solución más ágil posible. Muchas gracias de nuevo por estar aquí y nos veremos pronto, ya verá. Vale, gracias. Moitas grazas, señora Cabanas. Moitas grazas, señora Castelo, pola súa participación neste escano cidadán. Seguinte escano cidadán, don Jesús Méndez Vigo. Boa tarde, señor Méndez. Benvido a este pleno e ao escano cidadán na súa
petición consta por escrito que a consulta vai en referencia al PM18 dirigida a los representantes del grupo político del anterior gobierno municipal. O escano cidadán, a filosofía é que se traten temas de interese municipal, non dubido que a súa intervención irá vencellada precisamente a temas de interese municipal os que lles pode responder o Goberno. Non obstante, se hai algunha apelación directa ou algunha pregunta concreta que quera vostede facer o anterior grupo de Goberno, pois non hai ningún problema en que por alusión se lles dé a palabra, aínda que non está xa o responsable de urbanismo do goberno anterior, que, como sabe, renunciou a súa acta, pero igual algún dos seus compañeros ou compañeiras quere intervir. Así que, adiante coa súa intervención. Moitas grazas. Muchas gracias, señora presidenta. Buenas tardes a todas las personas aquí asistentes y a las que puedan estar siguiéndonos en modo remoto. Independientemente de la pregunta o de la problemática que quiero trasladar y la pregunta que le quiero trasladar al Gobierno saliente, quería hacer una observación sobre algo que me ha llamado la atención, sobre algo que también creo que ya no está, ha salido, la concejala Delso, que en la última pregunta que ha hecho ha recriminado a este Gobierno municipal el deficiente funcionamiento de la organización del escaño del ciudadano. Me parece cínico e irónico que se atreva a decir algo así cuando a mí me tuvo 15 meses esperando para poder participar en este escaño. Ahí lo dejo. Bueno, en referencia a lo del plan especial M18, Lobañou, asisto perplejo, como ciudadano asisto perplejo a la actitud de algún grupo político de esta corporación, ¿no? Concretamente a la del Bloque y a la de En Marea. El grupo saliente Marea Atlántica, creo que se denominan ahora. El Plan General del 2008, que se aprobó en 2013, con total transparencia, fue colgando en su página web y puso a disposición de cualquier ciudadano que lo quisiera ver los distintos planteamientos que hacía. Y ya en su primer documento, a finales del 2008, que se publicó a comienzos del 2009, el plan especial M18 Lobañou se recogía. Ese gobierno estaba formado por el bipartito, Partido Socialista y BNG. En diciembre de ese año se aprobó inicialmente el plan general. En ese documento de aprobación inicial aparecía el plan especial M18 Lobañou, aprobado por el Bloque y el PSOE. Ahora, curiosamente, llevo semanas oyéndole que echando pestes sobre ese tema, y vamos, hoy ya en el Pleno ya ha sido tremendo, ya lo han llegado a valorar no sé exactamente de qué. Bueno. A lo largo finalmente, después de 4 años, se consiguió aprobar el plan, lo aprobó ya el Partido Popular. Y en esa aprobación definitiva, lógicamente, sigue apareciendo el plan especial ME18. A esa aprobación definitiva hubo, no sé si 6, 7, 8, 9 contenciosos de gente que tal. No recuerdo que hubiera ningún contencioso sobre este plan especial. Pero bueno. Bien. En el segundo cuatrimestre del 2018, no hace nada, el anterior gobierno municipal, en Marea, en reunión mantenida con la comisión gestora de Asper-Cebeiras, le traslada a esta su interés en reducir la edificabilidad e incrementar la superficie destinada a espacios libres, que recoge la ficha del Plan General del 2013. Querían disminuir la edificabilidad y aumentar los espacios libres. A lo que la gestora les indica que entienden la necesidad, que la asumen, pero que entienden que el desarrollo se puede haber paralizado o ralentizado. A lo que el Gobierno de Marea Municipal les indica que hay un estudio que trabaja con unos criterios urbanísticos que les gusta y que si este estudio se encarga de la redacción, el proyecto contará con el beneplácito del Gobierno municipal. Bueno, 9 meses después abandonan el Gobierno porque los ciudadanos
los ponemos fuera del gobierno. Entonces, curiosamente, la comisión gestora encarga la redacción al equipo aconsejado por la Marea. Se redacta un documento que disminuye la edificabilidad e incrementa la superficie destinada a espacios libres, conforme a los intereses de Marea. Documento al cual el Gobierno municipal actual le otorga la aprobación. Es curioso que el hecho de que los electores de esta ciudad que pusimos a En Marea en la posición que ocupan hayan conseguido hacer cambiar el criterio a este grupo político, que ahora manifiesta su férrea oposición a un documento redactado conforme a sus intereses cuando gobernaba y redactado por el equipo redactor que aseguraban tener unos criterios urbanísticos válidos. Yo esta actitud, llega ya a considerarlo probablemente, una indecencia, pero bueno. Entonces, mi pregunta es al BNG que ¿por qué se oponen a un documento que ellos aprobaron? Y a los de Marea, ¿por qué se oponen a un plan especial redactado a su medida, bajo sus directrices y por el equipo redactor, por ellos, aconsejado, por no decir impuesto? No hay más que preguntar. Moi ben, moitas grazas, señor Méndez. Hai dúas apelacións moi directas. Brevemente, por favor, os grupos interpelados, e antes de que responda o Goberno, poden intervir de xeito, repito, breve. Si, vou ser moi breve, moi sintético, formular unha petición a este cidadán e a calquer cidadán que plantexe calquer cuestión na que interpele directamente o BNG, que teña a ben na formulación da cuestión informarnos previamente. Creo que é unha cuestión lóxica para poder responder con fundamento a pregunta que se formula. El fala duns feitos nos que eu non era membro daquela corporación. Se non me confundo, o BNG votou a favor da aprobación inicial do PEXON, non da aprobación definitiva. Como se dixo nun debate plenario, a aprobación inicial contemplaba unha edificabilidade menor. En calquer caso, tamén teño que ser claro, o BNG non considera que sexa unha forza política infalible. E temos recoñecido aquí expresamente neste pleno que temos adoptado posicións nalgúna etapa da nosa historia que entendemos que foron erróneas e que hai que rectificar. E, polo tanto, o BNG sí que rectifica. Nos temos interlocución con moitos veciños desa zona. A posición do cidadán que hoxe ven aquí é perfectamente lexítima. Hai outros veciños que manifestan unha oposición totalmente contraria ao proxecto e que reclaman ao Bloque Nacionalista Galego que actúe en consecuencia. Por lo tanto, o plantexamento deste cidadán meréceme todo o respeto, como me merece moitísimo respeto o plantexamento dos cidadáns que nos están reclamando que nos opoñamos a esa actuación. E os argumentos polos que nos opoñemos a esa actuación os dimos en encontros veciñais en Lavañou, os dimos neste pleno e os volveremos a dar cando esa reforma culmine o trámite no que está e se debata en pleno. Si os expuxera agora aquí, creo que me estaría excedendo de interpelación concreta que se nos vai. Moitas grazas, señor Jorquera. Por parte do Grupo da Marea, o señor Martínez. Sí. Hola, Jesús. Alégrome de velo. Antes, no pasado mandato, existía unha cousa chamada Dillotí, así que nos víamos moito máis a miúdo, verdade? Vostede era un habitual e os intercambios de pareceres sobre o urbanismo da cidade co meu compañeiro Xiao Varela, que hoxe lamentablemente non está aquí, eran habituais. Agora, nos non estamos no goberno, tampouco existe o Dillotí. Afortunadamente, segue existindo o escano cidadán e, por tanto, volvemos a vernos. Hai máis cousas que cambiaron con respecto ao pasado mandato. Eu non sei se entendín ben de todo a súa intervención. Por un momento me pareceu que estaba facendo insinuacións graves sobre a honorabilidade do exconcelleiro de Urbanismo, compañeiro Xiao Varela, sobre certa connivencia con empresas. Si é así, creo que non é procedente que se fagan, porque son infundadas, e tampouco é procedente que se toleren, cousa que non sucedía no pasado mandato.
Se non é así, o único que manifestaba era un desacordo coa que foi a nosa xestión urbanística e a nosa posición con respecto ao plan especial M18 de Labañou, pois que lle imos facer? O noso desacordo coa previsión que o Plan Xeral de Ordenación Municipal fai para ese polígono é lexítima, está argumentada, materializar ese desacordo nunha ordenación alternativa é viable, é legal, así o explicamos cando podemos. Hoxe nos tería gustado explicalo con máis tempo e en mellores condicións e que o conxunto da corporación se pudese posicionar sobre ese debate, que tamén é un debate lexítimo, e todas as posicións nese debate son lexítimas, as de todos os grupos municipais que están aquí representados e tamén a súa, pero dende logo a nosa é lexítima. Pouco máis teño que engadir, simplemente reiterar que me alegro de velo de novo, un saúdo, atrévome a dicir que o compañeiro Xiao Varela, se estivese aquí, tamén se alegraría de velo e transmito un saúdo da súa parte, nada máis. Grazas. Xa para... Non, porque, vamos a ver, non se pode isto convertir en un debate entre o participante no escano, os distintos grupos da oposición, non é esa a filosofía. Simplemente decirle que yo no insinúo que el señor Xiao Varela tuviera ninguna connivencia con la comisión gestora. Simplemente he relatado unos hechos que se produjeron y que están documentados y grabados. Si quieren, los hacemos aquí públicos. Ben, grazas, señor Méndez. Xa por último, brevemente pecha este punto o señor Díaz Villoslada, o actual concelleiro de Urbanismo. Sí, señor Méndez Vigo, agradecer a súa participación no escano cidadán, agradecer tamén esta precisión final que acaba de facer, porque eu creo que era conveniente. Eu nesta intervención non vou a entrar a reproducir debates sobre a xestión ou a tramitación do Plan Especial M18 de Labañou que tivemos ocasións de producir no anterior pleno con motivo do debate dunha moción. Incluso esta mañá, ainda que o Grupo Municipal de Marea Atlántica salírase do pleno, que non tiveramos ocasións de debatir sobre o conxunto das actuacións que estamos a traballar. E en ese sentido sí que quero aproveitar a referencia que comentaba o señor Jorquera, porque sí que é certo obxectivamente de que na aprobación inicial o Plan Especial M18 tiña unha edificabilidade de 10.000 metros menos dos que se aprobaran de forma definitiva en 2013. Nos xa expusemos e seguimos expoñendo que entendemos que hai unha sustancial diferencia técnico-xurídica entre o ámbito da Ría do Burgo, que se está utilizando para tratar de extrapolar criterios á aplicación do plan de Labañou, plan que deriva directamente do plan xeral, e en ese sentido insistir en que nós recollimos os traballos que se viñan realizando tamén de xestión dese solo, dese polígono, por parte do anterior goberno municipal. En ese sentido, entendemos que é unha serie de consolidacións de actuacións de solo que non podemos parar na medida en que poderían derivar en responsabilidades patrimoniais e por eso iniciamos un trámite ambiental. Agora estamos a escoitar, estamos a recibir as alegacións que se podan estar presentando no trámite de información pública. Como dicía esta mañá, recibiremos os informes por parte da Xunta de Galicia, analizaremos toda esta información para ver en que medida este proxecto de Plan Especial M18 de Labañou poda continuar adiante coas modificacións que necesariamente se teñen que realizar como resultado da información pública e, sobre todo, dos criterios de avaliación ambiental por parte da Xunta de Galicia. Non teño nada máis que decir, o que sí é importante é sempre escoitar a todos. Gracias. Moitas grazas, señor Díaz Villoslada. Agradezo tamén, señor Méndez, a súa participación e, sobre todo, a súa puntualización final ao respecto das insinuacións. Aquí creo que coincidimos todos, non? Todos e todas en que está feo facer insinuacións, sobre todo cando se pode deixar caer, pois unha sombra, non, de sospeita sobre calquera dos grupos municipais aquí presentes, e nesto tamén coincido con o meu compañeiro.
non se deben facer, pero, sobre todo, tampouco se deben tolerar para todos e para todas. Moitas grazas, señor Méndez, pola súa participación. Moitas grazas a todos e a todas. Moi boa tarde.